las prácticas eróticas, ¿no? Sino muchas más cosas. Yo siento, por un lado, vemos que el profesorado a veces le gustaría hacerlo y les faltan herramientas, porque tampoco la educación sexual está contemplada en sus planes de formación del profesorado. Y luego, cuando se hace educación sexual, los sexólogos, las sexólogas, nunca hacemos nada más que dar información. La información es un derecho. La infancia tiene derecho a eso y no se les puede negar. Ninguna familia le puede negar el derecho a la información. There's a saying, says that love is blind. Still we're often told, seek and ye shall find. Elvira Lindo siempre elige canciones muy chulas para su sección y eligió este tema de Amy Winehouse esta semana para contarnos que se acaba su espacio en la ventana temporalmente, eso sí, porque va a abrir otra puerta, la de directora de cine. Durante los próximos meses nos contaba que va a codirigir una película junto a Daniela Fegerman. Estoy un poco triste, claro, porque dices tú, cerrar esta ventana, a mí me hacía mucha ilusión, una ilusión casi infantil, venir todos los jueves aquí. Y todo esto yo creo que surgió durante el confinamiento. Entonces yo tenía una historia de hacía tiempo. Y es curioso porque estábamos viviendo la pandemia del coronavirus y yo me puse a pensar entonces en mi juventud, en los años 80, y en una pandemia que asoló a finales de los 80, que fue el virus del SIDA, ¿no? Y dije, pues esta historia que tengo aquí escrita, que he querido siempre contar, merece la pena ser contada ahora, ¿no? Para que sepamos que hubo gente que tuvo también una enfermedad que además sufría un estigma, ¿no? Y ya estoy contando demasiado. It's a kind of magic. It's a kind of magic. A kind of magic. One dream, one soul, one prize, one goal. En Madrid se está celebrando el Festival Internacional de Magia que dirige Jorge Blas y que tú ya has visto, Francino. Sí. Y Jorge Blas, pues bueno, se pasó por la ventana para contárnoslo. Hay mucha psicología y de jugar con las mentes y eso es lo maravilloso, que la magia no es solo un truco sencillo, ¿no? Tenemos que jugar mucho con cosas como la memoria, la percepción, el también, pues eso, jugar con la mente, pero con un buen fin, con el fin de ilusionar, de sorprender y sobre todo lo que defendemos es la buena magia, que es la que no utiliza ni con pinches ni arreglos. O sea, lo bueno es que de verdad el espectáculo... Aquí comeza Obreo en Radio Lugo. Cas voces de referencia. Co análisis de colaboradores expertos. Dende a web a app de ser ou na onda media. Chega a única retransmisión con ADN breoganista. Benvidos a Territorio Celeste. Ola, moi boas tardes, benvidos unha tarde máis ao Obreo na SER. Xa era hora, xa tiñamos gañas de volver a estar co Río Breogán. Despois, bueno, pois a disputa da Copa do parón das ventas FIBA. Hoxe o conxunto lucense volve a competición, lembren, partido que no seu día foi adiado. Este correspondería a 18ª xornada, é dicir, o que debería ser a primeira xornada da segunda volta e un partido, bueno, pues que vai servir para calibrar como está o equipo lucense. A verdade é que os dous últimos compromisos dos de Belco Merxi creo que merecen, bueno, pues un sobresaínte. No caso do partido frente ao Valencia, creo que é o mellor partido da tempada para os celestes e un notable alto no partido de Copa frente ao Real Madrid. Hicimos ver que pasa hoxe no Palau de Sports de Badalona, enfrente un Juventud que parece que foi a menos nestas últimas xornadas, 3 derrotas nos últimos perdeu, os 4 últimos partidos, e contamos o de Copa tamén co Tenerife. Bueno, pues isto fixo perder un pouco de forza, de feito. Se hoxe gañara o Breogán, igualaría o equipo de Badalona na táboa clasificatoria. Ademais, bueno, pues logo falaremos dos aspectos que poden ser importantes. Un tema máis, hai novo xogador no Breogán, hai chico novo na oficina,
vai xogar co dorsal número 43 e falamos do xogador uruguayo, inda que aquí xoga co pasaporte italiano, Agustín Ubal, internacional uruguayo, como digo, 18 anos, cumple 19 no próximo mes de abril, un yugorín para aquí, para o Río Broa, un xogador dunha proyección realmente interesante. Tamén falaremos logo del, pero primeiro hai que saudar a todos os que andamos por aquí. Salmejido, xe nos controis, boas tardes. Tamén temos, como non, a Alex Gato, Edgar Paz, moi boas tardes. Boa tarde, Paco. Bueno, pois moitas cousas, non? Para empezar. De Agustín, así moi por encima, ou se xa está de alta, xa vai estar no banco, non penso que xogue, porque realmente onte ainda estuvo concentrado co Barcelona, por eso non se quiso dende o Club Azulgrana que se fixera público esta mañá de hoxe a cesión. Bueno, que se pode dicir, un xogador dunha planta impresionante, un 98, 18 anos, xa internacional absoluto. Eu creo que un xogador que ten cousiñas obviamente por facer, mellorar ese lanzamento dese 75, por exemplo, pero que ten unha proxección realmente extraordinaria. Sí, eu creo que... Perdón, é seguido xa por equipos incluso NBA, non? O Barcelona onte xogaba fronte ao Mónaco Euroliga, dai que non quixeran que abandonara aínda a disciplina do equipo, e aproveitando que Río Brogan ten un par de partidos no norte moi pretiño de Barcelona, Badalona-Andorra, pois é o momento adecuado para que se incorpore, ainda que sin adestrar é probable que, salvo necesidade extrema, non teña minutos nin hoxe nin o domingo quizá poda ter algunha oportunidade máis, que xa terá un par de adestramentos co Río Brogan. Gustaríame corrixir unha cosa que dixen no Ser Deportivos hoxe ao mediodía, porque calificaba a Agustín Ubal como cupo, era cupo ca normativa antiga, pero por unhos meses, chegou con 16 anos, non é cupo esta temporada, co cal aquel debate sobre Mateo Sánchez e Agustín Ubal, pois prácticamente quedan os dous na mesma circunstancia, porque son comunitarios. Non, pasada de comunitario, xogador europeo, de calquer xeito, xa sabes, échame a mí la culpa de lo que pasa. No, pero está ben correxir, porque ás veces falar de memoria ten estas cousas. Sí. A normativa, ademais dos cupos, cambiou recentemente e tería que ter chegado no segundo ano cadete. Algunhas das cousas que cambiaron nos estatutos da ACB, tamén en normas de competición, non son doadas de atopar porque non se publicaron. Entón, bueno, pois non é a primeira vez, non, que acontece ese tipo de cousas. Non hai problema, a túa credibilidade está completamente a salvo. Sí, o xogador que falabas, moi alto nivel en categorías inferiores, subcampeón da Euroliga Junior ano pasado, que tivo a final en Valencia contra o Real Madrid. Agora mesmo, eu creo que máis cómodo xogando con un director ao lado, con outro manexador o seu carón en pista, pero que está nesa transición para poder xogar tempo completo en posición de un, co seu tamaño, con esa capacidade, bueno, pois pode recordar o mellor un chisquiño máis delgado, menos potente, pero eses bases altos que agora mesmo están a salir, tipo Volmaro, por falar o último que aterrou en Barcelona, cunha capacidade de pase, gustame moito a visión de xogo que ten, boa campo aberto, bastante bo manexador. Bueno, creo que ven a competir, si é capaz de rascar algún minutos en variar moito as rotacións do equipo ben, e sobre todo, bueno, se hai algún problema físico, ese posto de 1-2 quedará mellor cuberto. Bueno, pois estamos achegándonos agora a hora do encontro, pero eso sí, primeiro temos que lembrarlles que estamos aquí gracias ao patrocinio da Vicepresidencia Segunda da Deputación Provincial e tamén será gracias a todos estos patrocinadores. Marzo Saúde Fisioterapia, la clínica de los deportistas de élite lucense. Si ellos confían en nosotros, ¿por qué no lo vas a hacer tú? Ven a conocer todos nuestros servicios. Fisioterapia, podología, enfermería, sala de valoración y de tratamiento, estética, gimnasio y hasta spa. Además, cada vez que nos visites estarás ayudando a quien más lo necesita. Parte de nuestros beneficios se destinan a un fin social. Te esperamos en Castroverde, Lugo, en la calle Rosalía de Castro, número 49. Nutrición deportiva en Lugo para cualquier deporte y edad. Cambio de hábitos y educación nutricional para un cambio duradero. Sonia Boado y Ricardo Estevez, dietistas, nutricionistas especializados. Baloncesto, fútbol, halterofilia, crossfit, piragüismo, vóley. También deportistas vegetarianos o veganos. Mejora tu rendimiento, composición corporal o bienestar. Te esperamos en Calle de la Reina, Portal 79, tercero E.
Na súa mesa que non falte a carne de Carnicerías Montes. En Carnicerías Montes esforzámonos en buscar os mellores exemplares mercando a pequenos gandeiros reses coidadas de xeito natural. Temos o mellor cordeiro, cabrito, capón, carne de potro e, por suposto, tenreira. Se lle apetece un cocido, tamén temos a mellor carne de porco, cachuchas, lacón, morros, soá e moito máis e de excelente calidade. Probe a nosa especialidade de elaboración propia de forma artesanal sin conservantes nin colorantes. Cabeza de porco prensada, lacón prensado e orella. Achéguese ás nosas tendas, temos servicio a domicilio, Carnicerías Montes en Lugo e Taboada, ou faga as súas reservas no 606 233 950, 606 233 950, e síganos nas nosas redes sociais Facebook e Instagram, ou en carniceríasmontes.com. Ofertadas máis de 4.000 prazas de emprego público en Galicia. En Nos Oposicións preparámoste para conseguilo. Ofrecémosche unha preparación adaptada ás túas necesidades con clases presenciais e virtuais. Dispoñemos dun campus virtual e dunha app que che permitirán unha interacción constante a través de calquer dispositivo móvil. Aproveita a oportunidade. Infórmate sen compromiso no 982 815 466 ou no noso centro de Lugo na Rúa Monforte 9, Baixo. Nos Oposicións, experiencia e innovación na formación de opositores. Bueno, pues seguimos aquí, pues xa foron presentados ambos os dos equipos, aí vemos o novo xogador do Río Brogan, Agustín Gubal, pero imos co que pode ser o partido. Falar despois dun parón, a mí gústame moi pouco, non? Porque pode cambiar dinámicas, os equipos, bueno, pues perden un pouco a trayectoria, pero si nos retrotraemos o que foi as últimas xornadas, non? De ambos os dous equipos, o certo é que creo que estamos falando de sensacións distintas, non? O Brogan ven de facer un gran partido aquí no Pazo frente ao Valencia, de dar unha moi boa imaxe na Copa co Real Madrid, e o Juventud, pois todo o contrario, non? Despois de xogar aquí, fai 45 días, gañou en Fuenlabrada e a partir de aí perdeu todos os demais partidos. Ademais, bueno, pois con diferencias importantes e con deficiencias importantes no xogo, especialmente no lanzamento de 3 puntos. Sí, é certo, leva unha vitoria dos 5 últimos partidos de Liga CB, o que sumar tamén a derrota fronte ao Nuevo Tenerife nos cuartos de final da Copa do Rei, e, lóxicamente, en estas competicións non están a ter un bo momento, como ben dís, unha caída de porcentaxes que lles marca moito as anotacións, pero tamén, por outra banda, hai que lembrar que Juventud está como líder do seu grupo na Eurocup, con 11 victorias, 2 máis que Partizan, e aí sí que está, bueno, dando un nivel moi alto. Ao final, alternar 2 competicións non é sinxelo durante unha temporada tan longa. Tamén este parón está un pouco condicionado polas ausencias por mor das ventas FIBA, que lóxicamente deixan menos marxe de preparación. Juventud tamén tivo algunha, como pode ser a de Andrés Feliz ca República Dominicana, o Brocianski, con Eslovenia, Suecia, Joel Parra. Joel Parra con España, que só xogou un dos 2 partidos que tiña polo conflito en Ucraína. E a partir de aí, bueno, é moi difícil valorar en que momento chegan. É certo que o Juventud no Pazo demostrou ser un equipo moi serio, que despois dun primeiro cuarto onde o Río Brogan saliu moito mellor, con diferenzas además relativamente importantes de 7 ou 8 puntos, a partir de aí foi dominante no resto dos 30 minutos. E hoxe, bueno, tamén para Brogan vai ser unha semana diferente, con 2 partidos moi seguidos. É moi complicado calibrar a situación. Bueno, pues si queres comentamos o que estamos a ver, porque Movistar Plus está pinchando as Sereiros do Río Brogan, e o que estaba en pantalla é Ovidio González. Que aproveitou, estuvo onte vendo Barça-Mónaco, se está vendo o Brogan, e o domingo tamén estará en Andorra, bueno, pues un fin de semana baloncesteiro e broganista, non? Pode aproveitar, a todos nos gustaría. Pode aproveitar para ir a Vaqueira Beret tamén. Me parece que non. Me parece que eso non é precisamente o que máis Pero bueno, está aí vendo o básquet ca familia, que eso sempre é un auténtico placer. Ti facía referencia ao partido que se xogou aquí no Pazo. Eu creo que si temos que tomar ese partido con referencia, primeiro, non está Ferran Basas, que nos fixo 5 triples e moitísimo dano, pero creo que hai 2 aspectos que teñen que ser claves e que o Brogan vai a ter que arranxar para que non se repita a derrota, non? O primeiro é que ter en conta que o Juventud é o 4º mellor equipo en rebote ofensivo, o Brogan é o 4º mellor defensivo. En Lugo, o Juventud capturou 14 rebotes debaixo do aro do Brogan,
son moitos, e o Brogan perdeu, ademais, tivo en aquel partido 13 pérdidas. Creo que son 2 aspectos, compensar o rebote, dominar o rebote defensivo, millor dito, e, desde logo, limitar moito máis as pérdidas. Sí, que ao final a rotación interior do Juventud é realmente potente, incluso nomes que no mellor en estatística individual tradicional non destacan tanto como Virgander, son capaces de dar minutos de calidade. De feito, no Pazo, atrás, en faceta reboteadora, estivo a altísimo nivel. Además, teñen a capacidade de poder xogar con Brociansky no 5, abrindo moitísimo máis o campo. E, bueno, a ausencia de Basa, se algo que ocorreu esta mesma temporada, lembremos que estivo lesionado nun dos seus pulsos, perdeu varios partidos no tramo inicial, estaba convocado ca selección española e unha escordura de nocello pois xa o deixou fora desa lista e agora tampouco vai a poder disputar este encontro. Eu creo que teñen rotación suficiente con Andrés Feliz precisamente para dar eses minutos no base saindo dende o banco. Como digo, a min é un equipo que particularmente dende a chegada de Carles Durán, que xa o falamos naquela retransmisión, moitísimo mérito, medrando, é certo que con inxección económica, que é evidente que axuda. E o primeiro que o mellor temos que ver nesta posesión, Paco, é posible defensa da zona de Brogan para comezar o partido. Porque xa comezou o partido, Brandon Polo que le fai o primeiro lanzamento, falábamos de malas porcentaxes no tiros de 3 do Juventud e empezan o partido precisamente anotando desa distancia, primeiros 3 puntos, primeira canasta tripla para Brandon Paul, contestación de Musa. Sí, a porta atrás de Musa, fintando que vai a coller o man a man con Mahalbasic aí no codo. E o austriaco, pois, excelente con esa visión de xogo, dando ese pase picado, e este pode ser un emparellamento moi importante, Joel Parra-Musa, porque Parra está nun momento extraordinario, que me escoitou máis dunha vez, sabe que teño especial predilección por este xogador, e en poste baixo pode facer moito dano a Musa como nesa primeira posesión. No quinteto do Brogan hai unha variación, está Kalinowski, non está Sergi Quintela, o lanzamento, canasta triple, primeira canasta triple do Río Brogan, canasta de Marzo, saúde para Marko Lukovic. Sí, trasladando a ventaxe, atacou Mahalbasic a Tomic, eso provocou unha axuda dende o lado contrario e a partir de aí un pase máis ata topar o tirador liberado e buscaban outra vez o mesmo sistema para atacar a Parra, para que atacara a Parra Musa en poste baixo, pero eu creo que aí teñen que agardar un pouquiño máis para que poda recibir máis preto do aro, onde pode ser máis perigoso. Aí Musa quería xogar con Lukovic, perder o balón, Brandon Paul xogando con Vives, aí, bueno, Parra. Pues, Parra. 4 puntos para o xogador do Juventud. Sí, o Canteirán, que tamén pasou pola leve en Prat, como vinculado do Juventud, e agora, pois, esa situación de bloqueo directo cambiando con Brociansky. Bo pase de Musa para que anote... Pasos de Lukovic. Sí, cambiaron a situación de bloqueo directo entre 3 e 4, e falaba Carles Durán de que Parra non saltara 2 contra 1, pero estivera máis arriba para que Musa non pudera penetrar ou atacarlle a Brociansky e tivera que soltar o balón. Non estaba ben axustada a defensa, foi unha mágoa porque tiña unha posibilidade de Lukovic preto do aro. O que pasa é que aí custalle físicamente finalizar con contactos, está menos cómodo. Ante Tomiseo que ten o balón defendido por Mahalbasic, Guille Vives, o base que xoga con Parra, Joel Parra defendido por Musa, volve a postear, Joel Parra vai a facer o lanzamento, son 6 puntos xa para Joel Parra, moitos problemas para Musa na súa defensa. Aí ademais ataca allí de cara, pero identifica perfectamente o emparellamento, o que falamos, máis agresivo, máis duro para chegarse ao aro, e sobre todo sobre man forte, sobre esquerdas, perigosísimo, e veremos Brogan se decide defensivamente cambiar esa situación de darlle un contra un puro, porque ahora correndo a pista Paco casi gaña o centro da pintura, o que pasa que Vives non estivo preciso no pase, pero moitísimos balóns polas mans de Parra, tamén eu creo que obrigando a Musa a ter que traballar máis, a desgastalo un pouquiño máis físicamente, que en ataque pois poda ter peor toma de decisións. Belgens, o que xoga para o conxunto lucense, o xogador canadiense que sigue co balón, defendido por Guille Vives. Sigue Traibel buscando un pase interior, finalmente Mahalbasic que se ofrece diante del Tomis. Mahalbasic quería un pase moi complicado, sí, que non chegou a Traibel Hayes, recupera, non, vai a seguir xogando Brogan, dicen dos colexiados. O último en tocar debe ser un xogador do Juventud que deu na perna. Sí, ou na perna. Mahalbasic... No pé non, na perna porque quedan 5 segundos de posesión. Claro, interpreta que lle vai ocupar a esquina movéndose o sentido contrario que el colle, pero non ten un ángulo de pase, nin tan siquiera capaz de ver realmente onde está Haynes,
non é a mellor decisión. Agora outra perda, Paco, son 2 en 5 posicións que leva Breogán. Pois o que decíamos anteriormente, hai que limitar as perdas a tu equipo como Juventud. Aí Ante Tomis intentando Con recibir, Lukovic. defendido por Lukovic. Aí vai a postear Tomis que se achega o aro, lanzamento non entra, o rebote para Lukovic e vai haber falta persoal De Vives, creo. Sí, porque mete a man, o correr a pista Tomic obrigou a ese emparellamento co 4 do Río Breogán con Lukovic, xogou unha situación moi favorable para el, que se saiu de dentro, e moitísimo dano preto do aro, tanto cos xogadores en posición de 3, Parra e agora Tomic, de Juventud, buscando constantemente esas situacións. O balón é de Zanan Musa, Cambiando o bloqueo outra vez. xogador bosnio que vai intentar a penetración no centro da zona. Ben Musa que ven canasta do xogador breoganista, 4 puntos para o bosnio. Sí, agora despois de cambiar no bloqueo directo, sí que deixaron xogar, chegou unha axuda un pouquinho tardía do perimetral do lado contrario, e a esquerdas penetrando o habitual de Zanan Musa, controlando ben os apoios para anotar. Guille Vives deixa o balón para que sea Brociasco que lance, non anota. O rebote para Zanan Musa, xoga o celeste, continúa Musa, o máximo anotador da Liga CB, a penetración de Musa, vai a anotar Musa, e ademais haberá falta persoal, a segunda de Guillén Vives, importante, porque lembremos que non está Ferran Basas. Sí, terá que ser Andrés Feliz o que manexe o equipo. No partido ca República Dominicana, nas ventás. E agora, pois... Home, ante Islas Vírgenes tamén, hai que sí, decirlo. as Islas Vírgenes británicas, ademais, creo que son as que xogan esa parte da ventana sudamericana. E o que falamos, collendo o bloqueo moi arriba, chegando en transición, Vive xa ben recuperando e non ten unha boa posición defensiva, e Musa co cambio de ritmo a esquerdas dos xogadores que máis penetra con esa man ou sobre esa man, prácticamente imparable, 9-10, parcial aberto de Río Breogán. O Breogán por diante no marcador por primeira vez no partido, quedan 5:53, 9 para Juventud, 10 para o Río Breogán. Tomis con Majalbasi, canasta de Tomis, lástima que non teña un carácter un pouco máis agresivo ante Tomis, porque por calidade do millor que hai no baloncesto europeo. Sí, capacidade de xogar poste baixo, capacidade de pase, e agás a primeira acción de Brandon Paul na esquina, todas as canastras do Juventud en pintura, ademais en situacións de un contra un en poste baixo. Buscando constantemente o poste baixo a Peña, o conxunto verde e negro, o Breogán que vai a sacar desde a liña de fondo debaixo do aro do Juventud, e vemos como Guillén Vives se vai ao banco, o balón que chega finalmente para Traibel, a penetración de Bel, Intimido Brocianski. Brocianski aí impediu a penetración ou a canasta do xogador breoganista, balón para Brocianski no centro da zona con Tomis que lanza, erra, o rebote para Lukovic correndo contra todos, e finalmente deixa o balón a Traibel Haynes, e este tranquiliza, coordena e sitúa os seus compañeiros. Continúa Belhens, balón para Musa, de moi lonxe, lanzamento tripla de Musa que non vai a entrar, o rebote para Brocianski, xoga Félix. No, Brandon Paul, que lle saca 2 contra 1, porque co cambio de dirección e de ritmo saca o contacto de Belhens, 13-10, xa a transición anterior, a partir de balón interior, chegando trailer ante Tomic, foi un erro bastante sinxelo o que cometeu o pivot croata. Nesta oportunidade, Brandon Paul non perdoa, está a ter o Juventud algunha situación de axudas un pouco longas que de momento el Río Breogán non está podendo castigar co tiro exterior, e todo anotando en pintura esta penetración tamén, 13-10, e agora a piques de perder Musa con ese cambio por detrás das costas, esta Parra moi activo, e vai a sacar a falta contactando por detrás, porque como frena, caparada para buscar ese tiro, e Parra ven en recuperación, intelixente Musa para sacar esa quenda de tiros libres. Hai falta persoal de Parra, o bosnio do Breogán, que irá a liña de tiros libres, debería, pero non vai ir. Ao final pitaron ya Virgander, que tamén estaba nesa acción, non o contacto por detrás de Joel Parra, sino cando punteaba o tiro internacional sueco. 8 puntos para Zanan Musa, anotou o primeiro dos seus tiros libres, quédalle todavía un máis o xogador do Río Breogán. Esta vez non entra, Pérez a Isaco que entrou en pista por o rebote que finalmente cae nas mans de Juventud, 13-11. Sí, de Derek Willis tamén cambiou a parella interior Carles Durán. O balón para Virgander, lanza, non vai a entrar, o rebote para Musa.
Musa que padeanta xa a mitade do campo, continúa Musa co balón. E falta de Jordan Sacco, porque primeiro no ataque anterior de Juventud buscan a situación de poste alto, poste baixo, con Joel Parra outra vez buscando ganar a posición. Mahalbasic afúndese moito, entón, Sacco afúndese e permite ese tiro de Virgander. En esta situación, outra vez, bloqueo directo chegando en transición con Musa, cambio defensivo, ese agarrón, empurrón de Sacco buscando gañar a posición e postear tras o bloqueo, pois é o que sinalan os colexiados. Outra perda de Río Breogán. Pois 13-11, 4-13 para o remate do primeiro cuarto, xogando Andrés Félix, o dominicano, con Willis, o xogador indio, pero estadounidense. Estadounidense, sí, pero indio non hindú. Exactamente, indio de... Do Sioux Falls. A ver, claro, de todo sentado. Exacto. Pois eso. Bueno, pois aí temos a falta de Lukovic. Sí, que é o que falamos. En situación de preto do aro, tanto defensiva como ofensivamente, custalle un pouquiño máis. E agora tamén entrou Pep Busquets para axudar na dirección a Andrés Feliz. E Pau Rivas xogando con 3 manexeadores agora mesmo a Peña. Bueno, pois é precisamente Busquets o que ten o balón defendido agora por Muso. Vai a lanzar Rivas, atención a man deste xogador. Erra no primeiro lanzamento, rebote para Sergi Quintela. O Breogán agora xogando contra Traibel con Musa, con Sergi Quintela, Lukovic e Sacco. E Traibel o que ten o balón. Para Lukovic amaga co lanzamento, a penetración, lanzamento de Lukovic, vai a anotar Lukovic, e ademais haberá falta personal de Willis. Aí estivo intelixente porque na situación por liña de fondo do bloqueo, que despois desbloquease saindo ao exterior Lukovic, parece que queren cambiar, non o fan, e Willis ten que recuperar e xa ven en desventaxa porque a posición defensiva outra vez, colle cos pés mal posicionado, ataca esa situación Lukovic sobre man forte. Breogán pois está sendo capaz de, as penetracións, obter faltas, obter tiros libres. Bueno, outra vez oportunidade para poñerse por diante. E o fai porque anota Lukovic o seu punto número 6, o Breogán por diante 13-14, despois deste 2+1 do xogador serbio. Está Cachinas en pista tamén, primeiros descansos para Sanan Musa. Aí temos como intenta Willis achegarse ao aro do Breogán, recupera o seu propio rebote despois de errar no lanzamento, pide 1006 pasos que non pitan, e canastón de Andrés Félix. Sí, sobre a bucina de posesión e o que son as cousas, porque Willis estaba empecinado en forzar outra vez esa segunda opción que conseguiu no rebote ofensivo, sacou unha casi sen mirar, e apareceu Andrés Feliz con ese tiro en carreira. E agora piques de perder e vai perder Sergi Quintela porque o pase tampouco foi especialmente bo de Belgeis. O pase foi ao pés, sí. Aí non pudo controlar Sergi Quintela, recupera por lo tanto Juventud 15-14, 2 minutos 37 segundos para chegar ao remate do primeiro cuarto. Vai a recuperar aí Sergi Quintela, o balón chega para Traibel Haynes, intenta a penetración, vai a deixar aí para Cachinas que non se atreveu a lanzar, o balón para Sergi, hai que lanzar, lanza detrás Sergi, non vai a entrar, o rebote para Lukovic, está ben nesta faceta o serbio do conxunto lucense, Traibel que volve a empezar no ataque estático. Sí, unha mágoa tripla de Sergi Quintela porque o balance estuvo moi desordenado de Juventud e sacou proveito Breogán, pero agora outra vez, outra penetración máis, un contra un de Belgeins, 15-16 se para un contra Carles Durán, tempo morto. Ten que pedir tempo morto o adestrador do Juventud, Carles Durán, porque o Breogán volve a estar por diante a falta de 2 minutos 8 segundos para chegar ao remate do primeiro cuarto. Juventud 15, Río Breogán 16. Marzo Saúde Fisioterapia, la clínica de los deportistas de élite lucense. Si ellos confían en nosotros, ¿por qué no lo vas a hacer tú? Ven a conocer todos nuestros servicios. Fisioterapia, podología, enfermería, sala de valoración y de tratamiento, estética, gimnasio y hasta spa. Además, cada vez que nos visites estarás ayudando a quien más lo necesita. Parte de nuestros beneficios se destinan a un fin social. Te esperamos en Castroverde, Lugo, en la calle Rosalía de Castro, número 49. Nutrición deportiva en Lugo para cualquier deporte y edad. Cambio de hábitos y educación nutricional para un cambio duradero. Sonia Boado y Ricardo Estevez, dietistas, nutricionistas especializados. Baloncesto, fútbol, halterofilia, crossfit, piragüismo, vóley. También deportistas vegetarianos o veganos.
Mejora tu rendimiento, composición corporal o bienestar. Te esperamos en Calle de la Reina, Portal 79, tercero E. Na súa mesa que non falte a carne de Carnicerías Montes. En Carnicerías Montes esforzámonos en buscar os mellores exemplares mercando a pequenos gandeiros reses coidadas de xeito natural. Temos o mellor cordeiro, cabrito, capón, carne de potro e, por suposto, tenreira. Se lle apetece un cocido, tamén temos a mellor carne de porco, cachuchas, lacón, morros, soá e moito máis e de excelente calidade. Probe a nosa especialidade de elaboración propia de forma artesanal sin conservantes nin colorantes. Cabeza de porco prensada, lacón prensado e orella. Achéguese ás nosas tendas, temos servicio a domicilio. Carnicerías Montes en Lugo e Taboada ou faga as súas reservas no 606 233 950 606 233 950 e síganos nas nosas redes sociais Facebook e Instagram ou en carniceriasmontes.com. Ofertadas máis de 4.000 prazas de emprego público en Galicia. En Nos Oposicións preparámoste para conseguilo. Ofrecémosche unha preparación adaptada ás túas necesidades con clases presenciais e virtuais. Dispoñemos dun campus virtual e dunha app que che permitirán unha interacción constante a través de calquer dispositivo móvil. Aproveita a oportunidade. Infórmate sen compromiso no 982 815 466 ou no noso centro de Lugo na Rúa Monforte 9, Baixo. Nos Oposicións, experiencia e innovación na formación de opositores. Volveu a defensa zonal o Río Brogan e o Juventud que non foi quen de anotar no primeiro ataque que tivo despois do tempo morto o balón, polo tanto, é para o conxunto de Lugo. Aí temos a Sergi Quintela, por certo, non podo deixar de comentar o excelente defensa que fixo na anterior xogada Cáchinas antes de poñer o seu equipo en zona sobre Willis. E agora hai falta en ataque de Jordan Sacco no bloqueo. Pois ha levado dúas. Despois desas situacións de man a man dos oitos casi de Gomelski. Dos 80, o ruso, sí, os oitos. Con perdón, lo de ruso. Falta en ataque, as dúas de Sacco, insiste na defensa zonal. Agora, despois desa primeira posesión do partido, cunha tripla, moi longo Belhains nunha situación onde o mellor non ten que ir porque non había ameaza, as dúas triplas do Juventud contra a defensa zonal de Río Brogan, elevaban os dous equipos antes do tempo morto 10 puntos na pintura cada en seu. Bueno, pues trae Belhains, se vai a perder dúas perdas seguidas. Balón. Creo que son 7 do Río Brogan no que vai de cuarto. Pois mira, decía que non debíamos de limar as 13 do partido da primeira volta, salvamos na mitad, só nun cuarto. Sí, porque daba estatística oficial 5 antes do tempo morto de Carlas Durán, e agora a falta de ataque de Jordan Sacco e este mal pase de Belhains deberían ser 7, e agora falta do propio Belhains, creo, antes da axuda de Sacco, que tamén chegaba tarde, sobre Andrés Feliz, que irá ao tiro libre. Bueno, pues aí temos os xogadores do Brogan reunidos en torno a Majal Base, trae Belhains que se vai ao banco. Sí, e Jordan Sacco tamén. Jordan Sacco tamén con dúas faltas, Jordan Sacco. Espera que vou mirar se lle pitaron a terceira nesta situación. A estatística oficial dalle a Sergi Quintela, que non estaba nin por aí. Debe ser un erro. Sergi Quintela, primeira, están poñendo tamén... Pois na penetración eu creo que eran Belhains e Jordan Saccos que estaban defendendo a Andrés Feliz. E de feito a estatística oficial, o play-by-play, dalle tamén a Sergi. Bueno, pues vamos a poñer a Sergi Quintela, tampouco imos ir contra todos. No, claro. Pois aí temos a Andrés Feliz anotando o seu primeiro lanzamento de tiros libres. A mí a sensación de que este chico ten moita máis musculatura que a principio de tempada. O mellor é que tamén cambiou o corte de pelo isto. Pode ser. Pero sí, teño esa sensación. Bueno, 4 puntos para Feli, atención, 20-16. 5-0, parcial aberto, dende o tempo morto, sobre todo. Maior actividade de Peña na faceta defensiva. Mellor en rebote, agora unha deflección de Willis para o roubo de Albert Ventura e a correr. E se son inteligentes, morrerá aquí con esta posesión o primeiro cuarto. Sí, porque quedan 4 segundos ao lanzamento de Ventura, o a canasta de Ventura de non poder rematar de peor xeito. É o que se iba a decir. Pechan o cuarto cun parcial de 8-0 aberto, con dúas triplas, prácticamente en minuto 15 segundos, que lles vai dar confianza, porque estaban atravesando problemas dende xornadas atrás co tiro exterior, e a máxima, máis 7. Máis 7, cando Brogan antes do tempo morto dominaba por un punto parcial de 8-0.
Sí, 8-0 aberto para pechar o cuarto. 8-0 o parcial do Joventut, polo tanto, chegamos ao remate do primeiro cuarto. Joventut 23, Río Brogan 16. Marzo Saúde Fisioterapia, la clínica de los deportistas de élite lucense. Si ellos confían en nosotros, ¿por qué no lo vas a hacer tú? Ven a conocer todos nuestros servicios. Fisioterapia, podología, enfermería, sala de valoración y de tratamiento, estética, gimnasio y hasta spa. Además, cada vez que nos visites estarás ayudando a quien más lo necesita. Parte de nuestros beneficios se destinan a un fin social. Te esperamos en Castroverde, Lugo, en la calle Rosalía de Castro, número 49. Nutrición deportiva en Lugo para cualquier deporte y edad. Cambio de hábitos y educación nutricional para un cambio duradero. Sonia Boado y Ricardo Estevez, dietistas, nutricionistas especializados. Baloncesto, fútbol, halterofilia, crossfit, piragüismo, vóley. También deportistas vegetarianos o veganos. Mejora tu rendimiento, composición corporal o bienestar. Te esperamos en Calle de la Reina, Portal 79, tercero E. Na súa mesa que non falte a carne de Carnicerías Montes. En Carnicerías Montes esforzámonos en buscar os mellores exemplares mercando a pequenos gandeiros reses coidadas de xeito natural. Temos o mellor cordeiro, cabrito, capón, carne de potro e, por suposto, tenreira. Se lle apetece un cocido, tamén temos a mellor carne de porco, cachuchas, lacón, morros, soá e moito máis e de excelente calidade. Probe a nosa especialidade de elaboración propia de forma artesanal sin conservantes nin colorantes. Cabeza de porco prensada, lacón prensado e orella. Achéguese ás nosas tendas, temos servicio a domicilio. Carnicerías Montes en Lugo e Taboada ou faga as súas reservas no 606 233 950 606 233 950 e síganos nas nosas redes sociais Facebook e Instagram ou en carniceriasmontes.com. Ofertadas máis de 4.000 prazas de emprego público en Galicia. En Nos Oposicións preparámoste para conseguilo. Ofrecémosche unha preparación adaptada ás túas necesidades con clases presenciais e virtuais. Dispoñemos dun campus virtual e dunha app que che permitirán unha interacción constante a través de calquer dispositivo móvil. Aproveita a oportunidade. Infórmate sen compromiso no 982 815 466 ou no noso centro de Lugo na Rúa Monforte 9, Baixo. Nos Oposicións, experiencia e innovación na formación de opositores. Bueno, pues Majalbasi que anotou os dos primeiros puntos que sirven para romper o parcial do 8-0 que tiña o Joventut, por lo tanto 23-18. Decíamos antes da mala sea que estaba batendo nos lanzamentos triples o Joventut, pero a veces é como o Samur, non? Revivimos aos casi mortos. Bueno, é certo que dúas desas triplas chegaron fronte a defensa en zona, esta de Ventura para pechar o cuarto bastante alonxada, con moito mérito. E agora boa defensa de Río Brogan nesta primeira posesión, dificultando moitísimo a circulación de balón de Joventut, poucas ideas, en ventaxe, e outra vez Willis forzando nunha situación na que non ten moitísimas opcións de xogala. E agora bo pase e boas fintas de Iván Cruz. Que Iván Cruz anote os seus primeiros puntos do partido, o parcial ahora de 0-4, favorable ao conxunto de Lugo 23-20. E a piques de recuperar Eric. Sí, Eric, con ese traballo en primeira liña, que ao final é o seu rol, o que lle permite ter minutos na rotación de Río Brogan, sempre buscando levar o base rival a un dos laterais, negándolle o eixo para que a vez teñan menos espazo e, ademais, bueno, a agresividade sobre o balón para que non este cómodo. Agora o lanzamento de Andrés Félix, canasta triple a primeira para este xogador que se eleva 7 puntos. Sí, son 4 de 8 dende a longa distancia que leva o Joventut, as 3 últimas anotadas, porque chegaron a ter un de 5. Bueno, pois o que dicíamos antes, pésimo porcentaxe do Joventut. E agora outra perda máis, isto pode ser un problema. Nos últimos partidos, e hoxe realmente ben. Bueno, pois perde o balón Majalbasi. Por aí o temos 9, con apenas 11 minutos e medio de xogo, é unha proxección que sería en torno ás 25-26 pérdidas. Non quero ser gafe ni nada polo estilo, pero se non corrixe eso, Brogan vai ter moitas máis problemas para gañar un partido. Evidentemente, son moitísimas pérdidas. O balón aí para Andrés Félix, para Per Busquets que quere gañar a liña de fondo, sí, e vai haber falta personal, creo que de Cáceres. Sí, porque está un pouquiño máis afundido na recuperación defensiva no close-out. Per Busquets ca finta obriga a cambiar os pés de Cáceres,
e aí xa vai moi tarde para intentar pechar a liña de fondo e que o corpo empurra e falta clara. Bueno, pois va a xogar o Juventud, Andrés Félix co balón, sustitue a Guillem Vives, está facendo bastante millor o dominicano, Pau Rivas que lanza de 3, non anota, pero o rebote de Willis e ademais falta persoal. Pep Busquets, Paco. Es Busquets. Atacando dende a liña de 3 en lado contrario. A falta de Iván Cruz. Sí, está xogando o Río Breogán cun quinteto moi grande, con Musa en posición de 2 e Cáchinas en posición de 3, pero de momento non está a ser especialmente boa esta combinación, sobre todo a nivel defensivo. Pois vai a cara esta primeira de Pep Busquets, terá ademais un lanzamento adicional que pode, pois non, finalmente, pero ainda así mantén a máxima do Juventud 28-20. O balón é para o conxunto sí, agora entrou Cáchinas. Kalinowski. Eu creo que para desfacer esa situación, ese quinteto que estábamos a falar, e Musa na súa posición natural de aleiro. Mahalbasi que pase Mahalbasi para que anote Iván Cruz, que venle Mahalbasi o básquet. Sí, bueno, de feito, creo que é a súa mellor cualidade, porque máis alá do tamaño, sen esa intelixencia, sería moi complicado agora mesmo estar na élite como está o austriaco. Pois aí está Iván Cruz, outra que lle regala o balón. E ollo, pensei que podía ser antideportiva, pero casi pellou. Pero o que son as cousas, o que son as cousas, Paco. Mira que acción digna de mira agora. Digna de vídeo todo isto. E vai a rematar con un mate de Mahalbasi. Digna de vídeo. Teñen unha posible antideportiva en media pista de Musa. Teñen un 3 contra 1 que Pep Busquets non leva nada ben e que se acaban quedando todos apretados cando quere dar o pase, pisando pintura os 3 xogadores de Juventud, teñen a oportunidade, fallan debaixo do aro e acaba a acción no aro rival de Palomero, Mahalbasic. E agora é a primeira falta persoal de Tyler Kalinowski e na defensa moi presionante sobre Pau Rivas. É que o que son as cousas, Paco, porque esa situación dunha canastra de alta porcentaxe de Juventud castigando unha perda máis, sí que empurra para que non poda gañar ese man a man con balón en poste baixo. O que decía que era unha situación para castigar unha perda e convírtese no castigo oposto. É Breogán quen anota baixo aro para apretar un poquinho máis o encontro e, bueno, é que ese primeiro intento de rachar o partido do Juventud, pois de momento quede en nada. Salvou unha situación complicada o equipo de Belcomirsi, 28-24. Voltou ante Tomis a pista. O balón é para Andrés Félix, este xoga con Rivas, lanzamento levado para Rivas e non vai perdoar. No, é que está mal defendida esa situación de pick and roll Spain, que é a situación de bloqueo directo cun cego sobre a continuación, non cambian, en vez de xogar a continuación, Pau Rivas casi sin contactar no cego, ábrese a liña de 3 e con todo o espazo do mundo castiga unha mala decisión, sobre todo de Musa, e agora Kalinowski a resposta. Agora fai Kalinowski que castiga o aro do conxunto do Juventud, canasta de Marzo Saúde, 31-27, mantén o Río Breogán os 4 puntos de diferencia. E mira Paco agora como colapsa a pintura Juventud cando postea Joel Parra ante Musa, colapsa a pintura do Juventud Breogán. Outra vez en zona, por certo. Non, eu creo que zoneaban para evitar que Parra pudiera gañar o eixo e pivotar sobre o ombreiro dereito, pero Tomic nesas situacións non está nada atinado e agora tardan en recoller a Mahalbasic nesa caída hacia o aro e, bueno, ten que paralo Carles Durán porque o Río Breogán personalidade, con ese retoque no quinteto de Belcomirsic dándolle máis naturalidade á combinación que poñía en pista, pois xa está unha posesión, menos 2. 31-29 é o resultado nestos momentos. Hai tempo morto que pide o adestrador do Juventud, Carles Durán. Marzo Saúde Fisioterapia, la clínica de los deportistas de élite lucense. Si ellos confían en nosotros, ¿por qué no lo vas a hacer tú? Ven a conocer todos nuestros servicios. Fisioterapia, podología, enfermería, sala de valoración y de tratamiento, estética, gimnasio y hasta spa. Además, cada vez que nos visites estarás ayudando a quien más lo necesita. Parte de nuestros beneficios se destinan a un fin social. Te esperamos en Castroverde, Lugo, en la calle Rosalía de Castro, número 49. Nutrición deportiva en Lugo para cualquier deporte y edad. Cambio de hábitos y educación nutricional para un cambio duradero.
Sonia Boado y Ricardo Estevez, dietistas, nutricionistas especializados. Baloncesto, fútbol, halterofilia, crossfit, piragüismo, vóley. También deportistas vegetarianos o veganos. Mejora tu rendimiento, composición corporal o bienestar. Te esperamos en Calle de la Reina, Portal 79, tercero E. 31-29, o Brogan a 2 puntos do Juventud nesta visita. O Brogan xa visitou o Juventud en 23 ocasións, tan só 4 victorias, eso sí, a última foi o último ano que estuvo na ACB. Con aquela canastra de Lucio Redivo. Exactamente. Xa estaba Tito Díaz no banco do Río Brogan. E agora veremos outra vez o tempo morto de Carles Durán lle permite a Juventud encontrar varias situacións, e aí temos o que falábamos, Paco, fora de micro. Zonea Breogán nas situacións de poste baixo, de Parra. Eso es, pero están en defensa individual. Agora un contra un de Andrés Feliz. Que lanza, erra, o rebote para Tomi, lanzamento de Tomi, va a haber falta. E se é de Mahal Basic, é a segunda. A ver de quen é, finalmente ainda non vemos a señalización dos colexiados. Falo de Mahal Basic porque estarían os 2 5 de Breogán con 2 faltas. Penso que é de Eric. Sí, deberían pitar ya a Eric. Eu creo que é de Eric Quintero. No, pues Iván Cruz, que tampouco está por aí, non sei. Moi ben, non sei. O nos mandan imaxes distintas o que está pasando. Sí. O que ven Mahal Basic, a clásica del, de retirarse cando o inicio do contacto no poste baixo aparece, deixa sin referencia, perde o equilibrio Tomic, non comete pasos porque lanza o balón, perda, e agora gaña a falta Eric Quintela de Andrés Feliz. Pois está correxindo ben a situación das perdas Río Brogan e ollo, non lla den de tiro, un dos colexiados sinala abaixo, é certo que Eric, eu creo que de xeito intelixente, busca a opción polo menos de que haxa dúbida, e agora creo que ven o tempo morto de televisión. Efectivamente, hai tempo morto de televisión, aínda non temos a resolución desa falta que sufriu Eric Quintela, penso que non vai a ser de tiro, pero mentras hai tempo morto. Na súa mesa que non falte a carne de Carnicerías Montes. En Carnicerías Montes esforzámonos en buscar os mellores exemplares mercando a pequenos gandeiros reses coidadas de xeito natural. Temos o mellor cordeiro, cabrito, capón, carne de potro e, por suposto, tenreira. Se lle apetece un cocido, tamén temos a mellor carne de porco, cachuchas, lacón, morros, soá e moito máis e de excelente calidade. Probe a nosa especialidade de elaboración propia de forma artesanal sin conservantes nin colorantes. Cabeza de porco prensada, lacón prensado e orella. Achéguese ás nosas tendas, temos servicio a domicilio. Carnicerías Montes en Lugo e Taboada, ou faga as súas reservas no 606-233-950, 606-233-950, e síganos nas nosas redes sociais Facebook e Instagram, ou en carniceriasmontes.com. Bueno, pois a piques de rematar o tempo morto da televisión, imos ver a posesión é para o Río Breogán cando se reanude o xogo, porque Eric Quintela foi obxecto dunha falta persoal por parte do dominicano Andrés Félix. O Breogán que saca dende a liña lateral precisamente Eric Quintela, o que ten o balón, sale Kalinowski para recibir, esa pudo haber sido falta que non viron os colexiados. Ui, que ve Mahal Basic, que bárbaro, canastón de Mahal Basic. Toda a secuencia de Brandon Paul atrás é mala, vai moi por detrás de Kalinowski perseguíndonos indirectos, obriga a un cambio na última das situacións, cando Kalinowski xa sale a recibir, e ademais non está para parar a Mahal Basic, que en canto ve o pasillo lánzase a penetrar porque ten o camiño libre. Agora sí vai ser a segunda. A primeira de Mahal Basic? Pois é o test. Sí, pois eu contaba que tiña unha máis. Bueno, pois por eso gastou tan rápido para evitar que Tomic lle posteara. A primeira falta de Rassim Mahal Basic, volve Guillem Vives, vaise ao banco Andrés Félix e xogará o Juventud. Paco, corríxime, pero creo que o Juventud dende aquel 28-20 despois destos tiros libres só ten unha acción anotada. Despois do 28-20 hai unha canasta triple de Rivas, que é a única. A situación aquela que comentábamos mal defendida, pero o parcial entón é 3-11, agora 4-11.
a prol de Río Breogán pois nos últimos 2 minutos e medio aproximadamente. Tomi que anota o seu punto número 3, 32-31, o Breogán tan só a un punto, xogando o conxunto lucense que podría situarse por diante no marcador. Aí Kalinowski intenta penetración, bailando aí diante, Kalinowski lanza de 3, Kalinowski vai errar, o rebote para quen? O Pelesia, aí Iván Cruz, seguirá xogando o Breogán, porque efectivamente o croata do Juventud ante Tomic é o último en tocar o balón, seguirá xogando o Breogán para poñerse por diante. Estivo ben Brocianski na defensa dese 1 contra 1 tras outro cambio no bloqueo directo da Peña, porque non lle cedeu moito espazo, nin lle permitiu penetrar a Kalinowski e superalo. Despois moi ben a Pelesia de Iván Cruz, que dá ese rebote ofensivo de equipo, é unha opción máis para o conxunto celeste, que estraga Iván Cruz dentro da liña de 3. Lástima deste lanzamento de Iván Cruz, que non entrou, o balón é para Guillén Vives, situando, colocando, ubicando os seus compañeiros, recibe ante Tomic, como sempre no poste baixo, defendido por Lukovic, aí a superioridade do croata, lanza, non anota, o rebote para Parra, pero finalmente Iván Cruz o que se fai co balón. Está xogando cos 2-4 sobre o Breogán. Penetración agora de Marco Lukovic, volve a poñer o Breogán por delante. Que bonita es Badalona en invierno e en verano. O Breogán por diante, 32-33, a piques de recuperar de novo o conxunto lucense. Dúas cousas importantes. A primeira, que a situación de zonear cando Joel Parra recibe en poste baixo ante Musa, desactivaron esa posible vía de anotación e de ventaxe ofensiva que tiña a Peña. Eu creo que aí o crédito de Belko Mersic por lelo correctamente. Agora veremos cos 2-4 como se manexa Río Breogán. Semella que de momento Jankovic segue sen contar demasiado. É certo que ademais o único partido onde tivo... Jankovic ten problemas físicos, Sí, aparte, o único partido onde tivo máis minutos foi fronte ao Betis. É certo que os seus últimos minutos con aquelas defensas de bloqueo directo non foron especialmente boas, e agora segunda de Kalinowski tras errar a tripla Musa. Segunda falta persoal de Tyler Kalinowski. Falta clara. Tiro, sí, clara, e o tiro tamén, aí lamentase Musa, pero estaba liberado para él. Sí, un tiro que ten que gastar. Facer, claro. Sí. Bueno, pues 32-33, o Breogán sigue por diante, 3-28 para chegar ao descanso por o remate da primeira parte. Sí, o estar en Joel bonus. Parra na liña de tiros libres. Estar en bonus a Peña, pois vai ter opción de ir sumando un pouquiño, porque é certo que nos últimos 3 minutos e medio, 4, está a custar un mundo a topar certa continuidade ofensiva. Xa o estábamos a comentar, a tripla de Pau Rivas, e agora, pois, os tiros libres. Un que anotou Tomic e esta quenda de Joel Parra. Non tiveron nada máis en prácticamente 4 minutos de xogo. Os dous Parra, 8 puntos para él, 6 prácticamente no inicio do partido, 34-33, xogando Tribal Haynes, o balón para Iván Cruz, este Musa que xoga, Musa o balón polas costas, deixa para que lance Lukovic de 3, non vai a entrar, non está hoxe atinado especialmente o Breogán nesa lanzamento, pero que canastón agora de Traibel, que sí. Non pode estar nada contento Carles Durán, o rebote ofensivo longo, e despois que o resto dos xogadores deixa de defender. Non estaban defendendo esa situación cando Iván Cruz se fai co balón, dai que o corte de Belhens, limpiño a aro, pase sinxelo e dous puntos máis. Intentando gañar a liña de fondo Tomic, o lanzamento de 3 de Félix que non entra, podemos ver, hai falta persoal de Tribal Haynes. A ver como corrixe esa situación na defensa de poste baixo cos 2-4. Cando Tomic inicia o movimento, saltan os dous contra un do lado forte, dende lado de balón, non castigou esa situación Feliz, que estaba totalmente liberado, e veremos se hai algún matiz nesa defensa, porque esta falta de Belhens creo que é a segunda, se non me corrixes, Paco. Efectivamente. Bueno, está empezando a ter algún problema coas faltas Río Breogán. Agardemos que se protexan ben hasta o descanso, sobre todo Belhens, porque ao final, bueno, é un xogador que acumula en torno aos 30 minutos por partido. Tomic empata o partido, pode facer a igualada, desfaina, son 5 puntos para o croata, 36-35. Sí, sigue vivindo do tiro libre Juventud neste tramo de encontro. Sergi Quintela, o balón para Zaran Musa. Aí vemos a Musa intentando chegarse, a falta clarísima de Pau Rivas. Moi agresiva a defensa de Juventud, incluso de bloqueo directo con Tomic saindo a ese flash casi a media pista
para alonxar o máximo posible a Musa, que ademais estivo ben Parra na recuperación, pechando esa man esquerda outra vez que buscaba a penetración. O Juventud só tiña unha falta gastada no que vai de cuarto, pois xa sabemos o que poden facer aínda un par de veces máis. Sergi Quintela perde o balón, pero recupera Musa. Falta en vai ataque. haber falta en ataque, non? Defensa. Van a pitar en defensa Andrés Félix. Teño as miñas dúbidas, Paco. Eu tamén, pero o importante é que non as teño colexiado, que foi o que señalou a falta persoal de Andrés Félix, pero eu tamén. A verdade que a mí me parece que aí imos ver a repetición. Bueno, é falta en ataque. É falta en ataque. Ia dicirche que se é outro xogador en vez de Andrés Félix, nos la comemos con patacas. Eu creo que probablemente a decisión do colexiado non sei se sería outra. Pois xa sabemos o que pasa. Bueno, pois falta Andrés Félix para Bendo Brogan. Zana Musa na liña de tiros libres. Vai a chegar, se anota os dous, a decena de puntos anotado. De momento empate no marcador a falta de 2 minutos 11 segundos. Segundo lanzamento para Musa, tamén vai para dentro. 10 puntos para Musa, 36-37. O Brogan por diante no marcador. Está xogando Juventud de Badalona con Ante Tomic. Aí Tomic defendido ben por la canasta finalmente de Pau Rivas. Que pase. Sí, sigue cos 2-4, Paco. Era Iván Cruz o que está xogando de 5. Sobre todo porque a nivel defensivo con Lukovic non pode defender a Tomic, e agora o propio Tomic barrendo esa penetración de Sana Musa. O balón de no aro, está ben sacada por agardemos que algún día, eu son apoio totalmente esa situación, o goaltending da NBA pois aparece na FIBA, non se podan barrer esos balós, e triplazo de Pau Rivas, 41-37, e para o partido Belcomersic. O terceiro triple que anota Pau Rivas, respiro para o Juventud, que se pon 4 puntos por diante, 41-37, tempo morto agora, que pide o adestrador do Río Brogan, Belko Mirsic. De 4.000 prazas de emprego público en Galicia. En Nos Oposicións preparámoste para conseguilo. Ofrecémosche unha preparación adaptada ás túas necesidades con clases presenciais e virtuais. Dispoñemos dun campus virtual e dunha app que che permitirán unha interacción constante a través de calquer dispositivo móvil. Aproveita a oportunidade. Infórmate sen compromiso no 982 815 466 ou no noso centro de Lugo na Rúa Monforte 9, Baixo. Nos Oposicións, experiencia e innovación na formación de opositores. Marzo Saúde Fisioterapia, la clínica de los deportistas de élite lucense. Si ellos confían en nosotros, ¿por qué no lo vas a hacer tú? Ven a conocer todos nuestros servicios. Fisioterapia, podología, enfermería, sala de valoración y de tratamiento, estética, gimnasio y hasta spa. Además, cada vez que nos visites estarás ayudando a quien más lo necesita. Parte de nuestros beneficios se destinan a un fin social. Te esperamos en Castroverde, Lugo, en la calle Rosalía de Castro, número 49. 41-37, 4 puntos por enriba o Juventud despois da última canasta tripla de Pau Rivas, que está, bueno, pues sendo un pouco salvador do seu equipo, 5 puntos consecutivos. 5 puntos seguidos e as dúas triplas de Pau Rivas neste cuarto, unha mellorable defensa de Sana Musa nas dúas situacións, neste man a man, tarda moito en reaccionar, vai moi lonxe, dalle todo o espazo porque xa non pode pasar agresivo esa situación ou incluso tentar negala, e agora Bel Haynes neses pases en salto, pero que se fan sin saber moi ben a cara donde, mal tiro, mala posesión. Pero canastou de falta persoal de Lukovic. E 2+1. E segunda falta de Parra. Unha das posesións máis raras, está protestando o banco do Juventud onde dá ese balón, porque non sei se dá na esquina do aro ou pode tocar... Creo que están protestando eso. É dá no aro. Sí, pero que a posesión termina. Quedaban 6 décimas. Pero se o balón dá no aro... No, porque ven tocado por un xogador do Juventud que punteou o tiro. Bueno, de calquer xeito... Danja, os colexiados eu creo que interpretan que como... Pero eu creo que toca o aro dende que a posesión está finalizada. A eso me refiro. O lanzamento é dentro do tempo, por lo tanto, se toca aro, volves os 14 segundos. Eso que interpretan os colexiados seguro, porque a acción danlle continuidade. Sí, eso está claro.
41-40, despois do 2+1 Ben xogado agora por Juventud e outro erro do Andrés Feliz, madre mía. Andrés Feliz completamente só debaixo do aro do Brogan Belhens, deixa para atrás para Zanamusa non o ve claro, ten que sair o bloqueo aí para que continúe Zanamusa, vai a atreverse un lanzamento de 6.75, non anota Lukovic outra vez no rebote ofensivo, bo traballo hoxe do xogador serbio nesta faceta, e Belhens queda medio minuto para chegar ao remate do primeiro tempo, 41-40. Traibel non anota, lástima. Sí, a situación dos 2-4, Paco, no rebote ofensivo tamén ten algunha ventaxa que o atacan dende posición máis perimetral. E Tomic está tendo problemas, sobre todo para os rebotes que salen un pouquiño longos, de controlar esas situacións. Bueno, pois Pau Rivas, que vai xogarse esta última posición para a Juventud, quedan 15 segundos. O lanzamento de Pau Rivas é de 3. Non vai a entrar o rebote perece o conxunto lucense. E chegamos ao remate do primeiro tempo. 41 para a Juventud, 40 para o Río Breogán. Pero, Edgar, bueno, un primer tempo eu creo que con moitos erros por parte de ambos os dos conxuntos. A lectura máis positiva é que as 9 pérdidas que tiño o Brogan ao principio deste cuarto, que era unha burrada, moitísimas, creo que máis ou menos pues, se estabilizaron e cuidou un pouquiño máis, e creo que hubo 2 ou 3 pérdidas máis desde aí ao final, pero bueno, isto xa é máis asumible. Sí, un par delas, ten 11, según a estatística oficial, o remate da primeira metade. É certo que o partido non está a ter especial continuidade a nivel ofensivo, Juventud tamén pasando problemas, sobre todo vivindo do tiro libre casi no tramo final, agás esta aparición de Pau Rivas, o Río Breogán un pouco tamén a tirós, non hai esa continuidade porque as porcentaxes é certo que non están sendo especialmente boas, sobre todo Brogan dende a longa distancia, 2 de 10, sí, nos tiros de 2, porque están a conseguir moitas penetracións, canastras de baixo aro tras rebote ofensivo, outras cortes. E bueno, a mellor Nova creo que están preto no marcador, sen ser un partido creo que brillante por ningún dos dous equipos, con opcións de victoria. Eu creo que con detalles a nivel defensivo de adestrador que minimizaron certos posibilidades de dano que estaba a facer Juventud. Bueno, ao final sin moitos problemas de faltas, porque, bueno, as rotacións, incluso cos 2-4, pues, mantuveron o equipo bastante ben. Eu creo que o partido está onde lle interesaba o Río Brogan, van 20 minutos, vai o primeiro tempo, no Palau Municipal de Sports de Badalona, Juventud 41, Brogan 40, esperamos aquí a Les Gato. Marzo Saúde Fisioterapia, la clínica de los deportistas de élite lucense. Si ellos confían en nosotros, ¿por qué no lo vas a hacer tú? Ven a conocer todos nuestros servicios. Fisioterapia, podología, enfermería, sala de valoración y de tratamiento, estética, gimnasio y hasta spa. Además, cada vez que nos visites estarás ayudando a quien más lo necesita. Parte de nuestros beneficios se destinan a un fin social. Te esperamos en Castroverde, Lugo, en la calle Rosalía de Castro, número 49. Nutrición deportiva en Lugo para cualquier deporte y edad. Cambio de hábitos y educación nutricional para un cambio duradero. Sonia Boado y Ricardo Estevez, dietistas, nutricionistas especializados. Baloncesto, fútbol, halterofilia, crossfit, piragüismo, vóley. También deportistas vegetarianos o veganos. Mejora tu rendimiento, composición corporal o bienestar. Te esperamos en Calle de la Reina, Portal 79, tercero E. Na súa mesa que non falte a carne de Carnicerías Montes. En Carnicerías Montes esforzámonos en buscar os mellores exemplares mercando a pequenos gandeiros reses coidadas de xeito natural. Temos o mellor cordeiro, cabrito, capón, carne de potro e, por suposto, tenreira. Se lle apetece un cocido, tamén temos a mellor carne de porco, cachuchas, lacón, morros, soa e moito máis e de excelente calidade. Probe a nosa especialidade de elaboración propia de forma artesanal sin conservantes nin colorantes. Cabeza de porco prensada, lacón prensado e orella. Achéguese ás nosas tendas, temos servicio a domicilio. Carnicerías Montes en Lugo e Taboada ou faga as súas reservas no 606-233-950 606-233-950 e síganos nas nosas redes sociais Facebook e Instagram ou en carniceriasmontes.com. Bueno, pois tempo de descanso, obre o nacer, xa sabe o que implica isto, tempo de descanso, minutos musicais, aquí con protagonismo para o noso compañeiro Alex Gato, que a veces currou un guión destos feitos. Bueno, pues non sei que programa utilizarás. Creo que 5 palabras o guión, sí, aproximadamente. Como moito. Boas tardes, Alex Gato. Vámoslo intentar. Bueno, primeiro a ver se te escoita, porque senón vai a ser complicado. Sara estaba moi convencida de que iba a funcionar isto, Bueno, a ver,
Imos dar tamén un voto de confianza aí a Sara, que estou vendo aí, que está dando a todos os votos que hai na... Algún será, eso seguro. Bueno, a ver, ahora, Alex... Hola. Bueno, pois... A ver. Colle aquí este micro, que isto sempre funcionou, sí. Aí falades os dous. Hola. Ves? Aí xa está. Amañá, Sara, non te preocupes. Sabedes o que é o mellor? Isto enseñaronme nun curso que fixen. Hoxe é a primeira vez que Sara fai o control de... Pois está facendo moi ben. Sí, no, tamén o está facendo, que se veo arriba. E dixen eu, bueno, ahora vamos a probar o que vai a ser o meu micro. E dice, no, tú tira para allá que isto va a funcionar. Mira, y no funcionó. Es más, funcionará. Hai que ter cuidado porque ahora mismo é un chimpancé con unha pistola. Está tocando todos os botóns. Si eso estaba xa E isto, sabes, que temos que mandarle un saludo a Lolo Bello que nos está escoitando dende Salamanca. Cando volva... E que crees que nos está escoitando? Sí, que nos mandou un mensaxe por Twitch. Mandounos un... Lolo, un saúdo, bueno, como é que se está en Salamanca, hombre, non sei. Pero bueno, vamos. O tema é que o luns cando veña e vexa todos os botóns cambiados, que sepa que non fun eu. Bueno, teño unha mensaxe para ti, é que non sei como abrir o micrófono da esquerda de todo, eu non sei como se fai. Para que sirve este botón, non? Non se pode nacer aprendido. Bueno, a ver, como empezo por isto? Dase o play, a eso que temos aí, Sara. Sempre me andas preguntando dónde vou e dónde veño. Mete unha man no bolsillo, mira que carallo teño. Es un bello caneco, o caneco zumba. Es un bello caneco, o caneco zumba, zumba. Ando bailar de parranda, non te esquezar no caneco. Non teño un litro de viño, non che vai a quedar seco. É zumba o caneco, que hoxe trae un programa moi tradicional, xa verás. Solo estaba esperando a explicación desto. Miña amiga, foi levar a como tallo. Ole, a ver, a explicación desto. Bueno, isto é unha grabación do programa Luar, ese programa... Non teña ningunha dúbida. Do que eu son fan, bueno, todos sabedes que xa fun coñecer a Galloso, que gran persona, xa o contei 300 veces. Pero bueno, esta era a señora Felicia, en paz descanse, que foi unha señora que foi ali ao Luar a cantar, etcétera... Non a regueifar, porque son coplas que non están improvisadas, non, que están xa pensadas, pero que veuse arriba co público e non houve maneira de botala e tuveron que chamar ali para que a baixaran do escenario e se botou pois, casi 10 minutos sen parar ela sola e claro, estaba por ali xuraría que María Parrado, que despois veo aquí tamén a Lugo a cantar, tal, tiña 12 niños, cando veo tiña 18, decíalle Galloso, pero Felicia, non ve que a rapaza é pequena, tal, e dice, a rapaza sabe máis que a ti e máis que a min. Bueno, entón, por que traigo a señora Felicia? Porque esta semana foi o Entroido. Aquí no Oi por Oi Lugo, estuvémoslo facendo Sara máis eu, regueifamos. Trouxemos unha regueifeira profesional, ensinounos aquí a regueifar, explicounos unha serie de tips ou consellos para regueifar de forma fluida, non? E, bueno, para introducirnos un pouco na improvisación tradicional galega. Isto foi o que aconteceu, dalle, Sara. A Sara sobralle o tempo, non sabe ben que facer, tacha a buscar regueifeiros para Entroido aquí traer. Vale, isto é unha regueifa, Alba. Isto sí. Isto claramente sí. Alex, noraboa, Ole yo. A Sara trouxo as filloas, tanche boas de carallo, fanche moito máis amena a tarefa do traballo. Ole! Ole! Bravo, bravo! Pero que ben o fai? Eu non sei como se vos dá tan ben isto, Pois improvisando moito nas nosas cabezas. Sobre todo aquí. Eu sorprendome do dato e sempre ergo as tellas. Despois de traer filloas podía traer orellas. Ole!
Sí, señor. O sea, solo falto eu, que non sei nin que vou facer porque ainda estou aquí escribindo. Sabes que estou... A gran escritora de Radio Lugo. De todo. Hoy sigo che coas torrijas, non che quero dicir nada. En galego normativo as torrijas son torradas. Esa non a esperaba eu, Esa non a biches vir, eu tampouco non, vira, a verdade que non. A verdade que non. A ver, vamos ver, vou vos dicir o que vou ter por aquí. Teño, vouche dicir unha cousa. Teño aquí un boneco, chámase gato e xa non sei que máis poñer. A ver. Chámase gato e serve, non entroido a facer de meco. Ala, témolo aí. Bueno, e a Sara non foi capaz de completar a súa regueifa, tuvo que axudala pois, a xa, a nosa amiga a Alba María, que pasamos un 20 minutos de entroido No, pero moi tengo que agradable. felicitarte, moi ben as túas... Ah, que sí? E trouxenche unha. Non me digas. Trouxenche unha pa ti. Sí, pero tesme que contestar. E Sara ten Eh, outra... Sara ten no, outra... a ver. Sara ten outra para Edgar. A ver, non. Como É que dicir, non. Non. Xa che digo que non. Ela. Edgar sí que ten pinta de... Mira, pero, traigoche as pero, pautas... eu non elevo aquí... Traigoche as pautas para facer unha boa Oiga, regueifa. despois de 30 non sei cantos anos non vou a tirar por terra hoxe aquí. O sea, Eso xa morreu. A tempada pasada, traballo. a tempada pasada No, co Ramón o sea, Bilbao xa morreu. Mira, para facer unha regueifa como Dios manda, Sí. o primeiro que tens que ter claro é a melodía. Esa melodía, como a do caneco, non? Que podería servir Chego á perfectamente. taberna do Buda. Tamén, que están vale, hoxe... Bueno, por teñen eso. que estar tocando ahora Café Quijano, non? Bueno, pois composta de 4 versos... Cantando. Cantando, claro. Tamén canta Café Quijano. Sí, tamén. E Candelas non canta. Non. Bueno, o tema, 4 versos, non? Xa a estrutura clásica que estábamos a facendo agora. E o máis importante para pensar unha regueifa, que isto Sara non o sabía, era pensala polo final. É dicir, tú tens que pensar no final e a partir de aí tes xa os cimentos da casa, vas construindo cara atrás. Acabas de poñerlo moito máis fácil. É que é moito máis fácil así. É que é a base de todo. Xa. Entón, eu digo a miña se tú me dices outra. Non. Xa che digo que de ningún xeito. Sara, É dicir, dice Sara, o sea, o sinto moito. Paco, vas ter que acabar contestando porque vaiche faltar tanto respeto que vas ter ganas de contestar. No, Sara, a ver, cántanos a de Edgar. Veña, a ver. Edgar, que é a primeira que fixe. Moi orgulloso de min. A ver, aí vai. Aquí temos o Edgar para canastras narrare. Se gaña hoxe o Breo prometeu pelo cortare. E zumba o caneco, o caneco zumba. Vale, con isto xa temos que despedir, non? Sí, pero xa, Entonces canto cha miña. Non fai falta. Sí. Non, Mira, porque me temo peor. O Paquiño vaiche vello, aínda lle costa entendere que para narrar o partido vai a ter que poñer lentes. Ole! Que xa non os pos, por eso cho dixen. Sí que as poño ás veces. Ás veces. bueno, Ahora, claro, ves, eu daba a opción de respostar, de contestar. Ti te das conta, eles que non estuveron facendo nada prácticamente no primeiro tempo, teñen preparado e ahora queren que seamos nós. Bueno, a ver. Foi preparar a regueifa que Claro. todo o tempo. Pero podeche dicir, Sara, que a mí lévame 30 segundos. Sí, pero Pero a mí non. pero por si acaso estás escrita. Home, pa unha vez, Eso é trampa. unha vez que fago o guión, terá que figurar nela. O sea, que o guión único que traías era a regueifa, No, traía a regueifa, traía a señora Felicia, o corte e o final que non nos entrou. Mira, a verdade é que, bueno, tedes moito tempo libre. É a conclusión. Bueno, non nos tires da lingua. Non nos tires da lingua que levamos aquí moitas horas, Sí, a ver, pero levar aquí como se levas 48 horas. É dicir... Pero estamos na o nosa cabeza... tempo non é donde o pasas. En donde está a productividade desas horas? Pois aquí. Aí, en unha regueifa. Neste folio. Perfecto. Que pedazo de regueifa. Bueno, que gaño Breo. Oye, veo que quedastes marcado aí co túa presencia en Luar. Bueno, é que é increíble. Paréceme Hoxe estou contando os minutos para ver porque a fin de semana pasada producíase un acontecemento histórico, é que Xosé Ramón Galloso por primeira vez non presentou o Luar polo falecemento da súa nai. Entonces, hoxe hai que recuperar as tradicións, que volve Galloso ao Luar, volve o Luar. Eu voume. Dales, gato, moitísimas gracias, Sara, tamén pola túa participación. Edgar Paz, volvemos á seriedade e ao noso. Sí, porque eu regueifar non me vexo capacitado. De feito, creo Bueno, que a ver, foi eu algo que non me non vexo- cheguei a pensar nunca en facer.
capacitado ni para regaifar, pero moitísimo menos para emitir algún sonido medianamente melódico. Es decir, o sea, eso, o sea, ni siquiera podo pensar en ello, ¿no? Vou escoitando algo máis, porque como di, esta edad fai que as orellas señan máis grandes, xa casi non me caben aquí nos cascos, pero que isto de ter unha certa melodía, de poder entonar unha melodía, nada. Por lo tanto, nunca me verás nunha destas. En outras cousas pode ser. Bueno, pois que está piques de empezar a segunda metade do partido. O Breogán que, bueno, pois sigue aí, o partido non está sendo bon, non hai un especial acerto. Gustoume, Edgar, non sei, como estou vendo moita actividade dentro do banco, non? O sea, si se buscaron solucións, algunhas veces funcionaron, outras veces non, pero quizás máis rotacións que en outras ocasións. Sí, sobre todo por a situación de buscar alternativas a tal e como está transcurrindo o encontro e as situacións que plantexaba tamén o Juventud. Falábamos no inicio de partido con ese poste baixo de Joel Parra, que con esa zona, cando entraba o balón nesa parte do campo, o Río Breogán foi minimizando. Despois a situación das faltas, que o mellor Jankovic non está todavía especialmente con confianza neste equipo, máis eses problemas físicos que comentabas, pois deu lugar aos 2-4. Tamén se probaron cousas que non saíron especialmente ben, como a situación dos dous grandes no perímetro con Musa Cáchinas, pero inmediatamente Mersic apenas un par, tres de posesións de marxe. Bueno, sí, eu creo que está sabendo fixo, non? Está sabendo adaptarse ao que está a suceder no partido, e buscar solucións, e ver que, bueno, pues que si se pode sacar algo. Evidentemente nadie vai a discutir a importancia de determinados xogadores neste equipo, pero que, bueno, pues que en determinados momentos hai outros que tamén poden facer unha labor importante. É o Juventud que está xogando con un lanzamento triple, creo que foi de Willis. Balón en poste baixo a Parra, zonea outra vez Breogán, pero esta ocasión eu creo que xa, unha vez que o ve Carles Durán, busca ese poste alto para invertir balón esquina oposta, pero Willis non castiga cunha tripla totalmente aberta. Bueno, o balón é para Lukovic. A verdade é que están un pouco maltratando o balón. Hai cada pase por parte de ambos os dous equipos. Bueno, está ben de actividades Juventud con esas deflexions, con esos balóns tocados que non chegan limpos, que xa tuvo algún roubo gracias a eles na primeira metade. E o que está maltratando o aro pois é o Río Breogán dende a longa distancia. Creo que vai por 2 de 11 dende a tripla, e agora outro tiro moi forzado nesta ocasión de Guillén Vives, que está a ter un partido malo, a terceira de Belgeins. Exactamente, o que buscaba era a falta de Belgeins. E ollo ahora o golpe que se levou Parra, creo que Xeonllo con Xeonllo, neses golpes sempre hai unha das dúas partes que sale bastante máis dolorida. Bueno, pois aí temos con Mahalbasi. E aí Musa para o xogo inmediatamente. Son golpes que doen, que ese Xeonllo con Xeonllo é doloroso. Bueno, Zana Musa con Belgeins, estou me acordando da letra dunha canción, non me río de outra cosa. Aí temos a Mahalbasi, que está no pasado do pivo do Río Breogán, 8 puntos para Mahalbasi, e o Río Breogán de novo por diante no marcador 41-42. Sí, movimento clásico, ese pivote xiro por liña de fondo para además protexerse co aro na canastra pasada, e agora Vives que por fin, utilizando outra vez ese poste alto como lugar para invertir o balón e para poder xerar algo máis a partir das mans de Tomic, anota dende a longa distancia. 44-42 despois dos primeiros 3 puntos do xogador do Valencia. O balón para Belgeins de 3, o lanzamento de Heinz non vai entrar, o rebote para Willis. 2 de 12, o Río Breogán está sendo un dos problemas do conxunto de Belko Mirsi. Tomis no centro da zona, saca o balón para fora, non entendo moi ben, porque diante só estaba Mahalbasi, agora é Willis o que intenta dende o poste baixo o lanzamento, erra, o rebote é un máis para Lukovic, hoxe moi ben nesta faceta, trae Belgeins sobre Mahalbasi que vai a gañar a posesión para Willis, vale a canasta e falta de Tomic. Sí, que non está, quería ser agresivo, pero que ademais el non ten a lateralidade suficiente para estar tan arriba. Eu creo que é mellor darlle un poquinho máis de espazo a Mahalbasi, traballar
ca súa envergadura, cos brazos para puntear ou para dificultar un poquinho que poda meter algún pase, algunha porta atrás, pero non sei se ser tan agresivo sobre balón aí é algo que lle pode interesar ao Juventud. 2+1. A primeira de Tomic e 3 puntos para Mahalbasi, de novo o Río Brogan por diante no marcador 44-45, xogando Pau Rivas. Pau Rivas ven agora a defensa de Kalinowski, o balón para Tomic, Tomic deixa para Vives, Guillem Vives tira, lanza, erra, o rebote para Mahalbasi, xoga contra Ibel, corre agora o Río Brogan que ven, gañou aí Kalinowski, rompeu por completo a defensa do Juventud, punto número 5 para o xogador estadounidense. A cantidade de puntos en pintura de Río Brogan altísima, cun Juventud que agora busca respostar co un contra un de poste baixo de Tomic e sobre todo en ataque buscando utilizar continuacións máis curtas ou poste alto para, bueno, tentar atopar algún tiro liberado, facer mover un pouco máis a defensa. Non está a facer mal de todo neste inicio de terceiro cuarto, pero Roux Vives a outra, como agora erra Lukovic, 2 de 13 nas triplas Río Brogan no que vai de partido. Este está sendo un problema, pero que non evita que o Río Brogan siga por diante no marcador, 46-47, 2 de 15, efectivamente. Aí é o lanzamento agora, canasta triple de Willis. Sí, aí creo que se equivoca Lukovic, porque na esquina de balón non pode estar tan abaixo, contaban ao mellor de facer un bump ou de rotar do lado de unha posible continuación de Tomic, e se anticipaba esa situación, e o balón non chegou aí, a caída de Tomic ao aro, senón que directamente á esquina con todo ese espazo, como ese espazo tiña na porta atrás, pase, era o rectificado de Belhens, 2 máis na pintura Río Brogan. Empate a 49, pero que ben xogou Brogan esta posesión con un extrapás de Kalinowski prácticamente debaixo do aro do Juventud para que logo anotara con un rectificado trae Belhens, certo que buscaba o Juventud, terceira trae Belhens. Estivo ben Vives, porque finta que quere coller o bloqueo, aí o temos para atacar, despois ao lado contrario colle a Belhens en mala posición defensiva, uso das mans, falta, e a repetición da canastra cun pase máis de Kalinowski tras gañar esa porta atrás. Pero o rectificado de Traibel Haynes ten moitísimo mérito. Eric Intela en pista. Porque Traibel Haynes ten 3 faltas persoais, ten que irse ao banco Pau Rivas, aí o balón que chega agora a Brocianski non anota, e hai unha falta de alguén de Mahalbasi sobre Simon Birgander, que tamén estaba en pista, e foi o xogador que recibiu a falta tras ese balón dobrado de Joel Parra. Sí, falta clara. Sí, a falta clara. Falta de Mahalbasi, na que non está moi de acordo. Isto fai que volte Jordan Sacco, o xogador con pasaporte austriaco, que vai para o banco, falando con Mirsic. Os 2 5 con 2 faltas, e lóxicamente, pois Veljko Mirsic prefire protexer a Mahalbasi, erra o primeiro tiro libre desta quenda Simon Birgander. Erra Birgander, o primeiro dos lanzamentos, ten un tiro libre máis. Aí vemos a Carles Durán, o adestrador do Juventud de Badalona, segundo lanzamento para Birgander, agora sí. A nota é o primeiro punto deste xogador, 50-49. Ofertadas máis de 4.000 prazas de emprego público en Galicia. En Nos Oposicións preparámoste para conseguilo. Ofrecémosche unha preparación adaptada ás túas necesidades con clases presenciais e virtuais. Dispoñemos dun campus virtual e dunha app que che permitirán unha interacción constante a través de calquer dispositivo móvil. Aproveita a oportunidade. Infórmate sen compromiso no 982 815 466 ou no noso centro de Lugo na Rúa Monforte 9, Baixo. Nos Oposicións, experiencia e innovación na formación de opositores. Pois hubo unha canasta tripla de Pau Rivas, e a cuarta de Rivas colleu o relevo de Ferran Basas. Se pensaba no partido de Lugo, Ferran Basas aquí fixo 5 triplas. O se leva Rivas, e ademais 4 e vai falta persoal en ataque a Kalinowski. Sacou a falta a Kalinowski, que empurrou co antebrazo, terceira de Kalinowski, que eu creo que, estou por decir que pode ser o partido máis gris do escolta norteamericano esta temporada no Río Brogan. Saleu no quinteto inicial. Tuvo esa tripla, respostando precisamente a unha de Rivas no segundo cuarto, pero pouquiño máis, salvo esa asistencia que vimos fai un ratiño.
Bueno, pues aí Willis choca con que Saco. se está equivocando. Que ven Saco, o Alonso pisou. Sí, Eu no, creo que pisou Willis antes. pero Willis estás empecinando cando non ten esa capacidade para subir o balón fronte ás torres do Río Brogan, só quedan 9 décimas, tempo suficiente para un tiro saindo dun indirecto. Imos ver, de feito, non se ven os pés aí. No, e de feito, se me apuras, Paco, se lle pitan a falta a Saco por non ter a verticalidade, tamén che diría que non pasaría nada. Balón tocou o aro, recuperou Paul o seu erro, anota e ollo, porque o tonto, ou despaciño, ou sen moita brillantez, pero o Juventud está máis 9. 58-49, malos minutos do Brogan, que é o que está aproveitando ahora o equipo verdinegro. O lanzamento de Musa, canasta tripla, canasta de Marzo Saúde para Zanan Musa, 58-52, que falta facía esta canasta tripla. Sí, canastra fundamental de Zanan Musa, camao de Parra diante, e agora erra Brandon Paul nesa saída de indirectos. Unha canastra de moito mérito, unha toma de decisión de moitas personalidades Zanan Musa, e a terceira de Río Brogan no que vai de partido. Bueno, pois a 3.50 para o remate do terceiro cuarto. Brogan perde por 6 puntos, 5-8-5-2. O balón é de Eric Quintela, xogando con su irmán, con Sergi. El balón para Zanan Musa. Musa delante del Willis. Vai a xogar un contra un o Bosnio. A axuda fai que cambie o balón de lado para que lance Eric. No, canasta tripla, pero non. Ataque. Moi clara, además. Porque a situación é... Era canasta de 3 puntos sí, de Eric. pero no, porque ademais ves a falta a 3 kilómetros a redonda, porque creo que Lukovic o que intenta poñer unha pantalla no lado contrario para liberar a Eric, pero non é que se mova, é que directamente casi arrolla a Guillén Vives. Unha situación, cambian no indirecto, porque Parra vai moi por detrás, aí temos a falta clarísima, Parra vai moi por detrás de Musa, Musa, moi intelixente, bota hacia atrás para obrigar a sair a Willis e ter máis espazo que atacarlle, e cando quere dar o paseo ao lado contrario, porque a pintura está bastante colapsada, pois aparece esa falta en ataque, como falta en ataque co cóbado de Joel Parra. Sí. Falta de Joel Parra e a terceira, a anterior de Lukovic e a segunda, por certo, boa bronca de Belko Mirsi a Lukovic pedíndolle cabeza porque impediu esa acción unha canasta de 3 puntos de Eric Quintela. Sí, agora estivo ben Musa da súa mellor situación defensiva, vendendo tamén ese contacto claro co coba do antebrazo de Joel Parra. E bueno, a ver si Brogan é capaz de salvar outra vez esa situación de intento de ruptura que xa tuvo Juventud no inicio do segundo cuarto. Hubo unha media rifa de Musa. É que eu creo que non é falta. Para Saco, e hai falta persoal, pitan falta persoal. A Guillén Vives, que é a terceira. Que viña do lado feble. Para min... Bueno, aí queda o cobrazo. Pode ser discutible. Bueno, terceira falta persoal de Guillén Vives. Vaise ao banco. O marcador en 55, porque pon 55, xa debería ser 58, non? Antes, non sei se equivocaron, vou mirar a estatística oficial, claro, porque marcaba un 58. É de 53-49, eu creo que... Hai unha tripla, digo ahora. Hai unha tripla de Paul, non, unha canasta de Paul. 53-49 despois da tripla de Rivas. Sí, 55-52. Ese 58 que había... Canasta tripla! Canasta tripla de Zanan Musa, canasta de Marzo Saúde, e o Río Brogan empata o partido. Empata 55, había un error. Sí, no grafismo sumaranlle 3 puntos máis o Juventud, non tivo ese máis 9 neste terceiro cuarto, era máis 6. Estaba buscando aí, era 56-49. Bueno, pues empate agora no marcador. Jordan Saco loitando por ese rebote que finalmente cae nas mans de Iván Cruz. O Brogan con marcador empatado, ten a posesión. Zanan Musa, falta personal cuarta do número 44. Pois sí, do Juventud, de Joel Parra. Colleu a responsabilidade Zanan Musa nun momento, bueno, delicado por como transcurría o ataque do Río Brogan, con moitas máis dificultades. A saída de Belhens sempre quita unha ameaza máis o equipo e eso notao, e a partir de aí, pois, Musa decidiu ser o dono da pelota, notou esas dúas triplas de moitísimo mérito, e
casi por primeira vez no partido vai cambiar o defensor Carles Durán, obrigado polas faltas de Joel Parra, e pon un especialista que é Albert Ventura. Que fixe un bo traballo xa no partido que se xogou aquí. Completamente só lanzamento de Eric Quintela, pero agora non entra. O rebote é para o Juventud, está xogando Andrés Félix, o dominicano. O balón chega ao poste baixo para Brocianski, moito me gusta a mí este xogador. O balón para Félix. De novo ahora no lado contrario que xoga ahora Virgander diante de Saco, non anota. O rebote para Jordan Saco, de novo balón para o Río Brogan. Unha oportunidade máis para os celestes. Se poñen por diante no marcador. Zana Musa. Sí, que agora mesmo está capitalizando todos os ataques, xogando casi de todo, podemos falar, a piques de perder, e a ver se Eric non desaproveita esta. Canasta tripla, canasta de Marzo Saúde para Eric Quintela. Son os primeiros 3 puntos para o base lucense, e isto pon ao Río Brogan por diante no marcador 55-58. Ten que solicitar tempo morto o adestrador de Juventud, Carles Durán. Nutrición deportiva en Lugo para cualquier deporte y edad. Cambio de hábitos y educación nutricional para un cambio duradero. Sonia Boado y Ricardo Estevez, dietistas, nutricionistas especializados. Baloncesto, fútbol, halterofilia, crossfit, piragüismo, vóley. También deportistas vegetarianos o veganos. Mejora tu rendimiento, composición corporal o bienestar. Te esperamos en Calle de la Reina, Portal 79, tercero E. Ahora seguimos falando a micro pechado, decíamos, Edgar, bueno, porque son 3 canastas triplas consecutivas do Río Brogan. Sí, mellora un chisquiño a porcentaxe, 5 de 17, ainda por debaixo do 30%, pero lóxicamente viñamos de estar nun 15 de acerto. Estas triplas, as de Musa de moito mérito e calidade individual, pero moi importante que Eric non desaproveitara esta outra liberada despois de errar a previa, 3 de 4 nas últimas posesións Río Brogan, porque ao final as defensas tamén, cando estes xogadores que non son tiradores especialmente bons, xogan con esas situacións. Vímolo tamén no partido fronte ao Betis, as xudas máis longas do lado que ocupen, defensivamente máis soltos, e aí, Eric castigando con esa tripla, pois xa non só pola diferenza do +3, sino pola importanza para as seguintes posesións, e tras tempo morto agora sí, zona 2-3. Zona do Río Brogan, anteriormente rompeuna con triples de Paul, que lanza agora non anota, e tamén de Rivas. Funcionou ben agora o dispositivo táctico de Belkomir, si o rebote foi para Jordan Saco, o que xoga Zanan Musa, o balón para Iván Cruz. Zanan Musa agora monopolizando o xogo ofensivo do conxunto lucense. A penetración de Eric Quintela, quería deixar aí para Saco, Eric que sigue co balón, e o balón é precisamente para que lanza o seu irmán Sergi. Como pelexa Eric Quintela, ese rebote ofensivo nas mans de Musa. Perda de Musa. No, hai falta. Falta o meter a man por detrás, pois irá o tiro libre o bosniaco. Falábamos da moita actividade no Río Brogan. Sí, e falábamos da importancia de outra tripla de Eric Quintela, e vímoslo nesta mesma situación, porque chega a poder fintar, porque xa a recuperación defensiva do Juventud despois de anotar é máis agresiva sobre el, ataca, gaña a liña de fondo, mágoa que o pase non fora preciso, pero despois traballou para recuperar esa situación, para manter vivo o rebote ofensivo, e aí está Brogans, que se anota Zanan Musa os 2 tiros libres, pois terá un par de posesións xa de diferenza a seu favor. 17 puntos para o máximo anotador, para o xogador máis valorado tamén da Liga Endesa, Zanan Musa, o internacional bosnio, que tamén anota o segundo, 18 puntos para él, e a falta de 49 segundos, 5 puntos de diferencia para o Río Brogan, 55-60. Pode ser o parcial 0-10, do 55-50 ou 55-60. Agora, que mágoa, despiste defensivo, Virgander totalmente liberado baixo aro, canastra de alta porcentaxe, 5-7-60, que racha ese parcial. Bueno, pois xogando o Brogan, o que pode ser a penúltima. Eric Quintela lanza o triple, non anota. Sergi loitaba polo rebote, que finalmente caeu nas mans de Brandon Paul. O que xoga agora é Andrés Félix. Brandon Paul, que nos anda con chiquitas para
a avanzar na súa carreira hacia o aro do Brogan e Brandon Paul que ten o balón defendido por Sergi Quintela. Brandon Paul que non se pode ir do xogador lucense. Mal lanzamento de Paul que sin embargo anota no último segundo deste terceiro cuarto. Non estuvo mal a defensa de Sergi. Foi un mellor ataque sobre unha moi boa defensa, un canastón de moitísimo mérito, de puro talento individual de Paul, parcial de 4-0 da Peña para pechar o cuarto, respostar ese 0-10 do Río Brogan e deixar o partido pois como ven a estar durante todo o encontro, igualado. Remate do terceiro cuarto, quedan tan solo 10 minutos, Juventud 59, Río Brogan 60. Na súa mesa que non falte a carne de Carnicerías Montes. En Carnicerías Montes esforzámonos en buscar os mellores exemplares mercando a pequenos gandeiros reses coidadas de xeito natural. Temos o mellor cordeiro, cabrito, capón, carne de potro e, por suposto, tenreira. Se lle apetece un cocido, tamén temos a mellor carne de porco, cachuchas, lacón, morros, soa e moito máis e de excelente calidade. Probe a nosa especialidade de elaboración propia de forma artesanal sin conservantes nin colorantes. Cabeza de porco prensada, lacón prensado e orella. Achéguese ás nosas tendas, temos servicio a domicilio. Carnicerías Montes en Lugo e Taboada ou faga as súas reservas no 606-233-950 606-233-950 e síganos nas nosas redes sociais Facebook e Instagram ou en carniceriasmontes.com. Bueno, pois rematou o terceiro cuarto, 10 minutos para chegar ao final do partido e temos os xadeiros do Río Brogan que estánse a ver na pantalla do pabellón. E, bueno, Edgar, o momento da verdade, é dicir, eu che dicía ao principio, eu creo que é bo que o Brogan chegue neste momento de partido, nesta situación. Obviamente, eu creo que os nervos, a desconfianza pode ir máis hacia os locais que hacia o Brogan, pero para iso hai que manteñerse aí, non? Que non permitir que agora, por exemplo, abra unha vía de anotación ao equipo local. Sí, é certo que o partido segue estando un pouco a impulsos, con tramos no que domina algo máis o Río Brogan dende as mans de Sana Musa, con tramos onde o Juventud semella parecerse un pouco máis o equipo que viña sendo durante toda a temporada, pero é certo que hai irregularidade a nivel ofensivo por ambos os dos conxuntos, que ademais están manténdose no partido de diferente maneira. O Juventud por un riba do 40% de acerto dentro da liña de 3, e Río Brogan, que é certo... Ben partidos que non está con esa porcentaxe. Que é certo que lle impulsou neste tramo esas 3 triplas casi de xeito consecutivo, pero que segue por debaixo do 30 global. Bueno, pois balón para Kalinowski, o Brogan que xoga, o equipo lucense sigue por diante no marcador. Kalinowski, o lanzamento de 3, outra triple que non vai a valer porque hai falta en ataque de Mahalbasi e esta amigo Edgar Paz, podíamos tamén discutila un pouco. Eu creo que despois de xogar o man a man, aí vamos lo repetido, bueno, que sí, mete un pouco a cadeira, sí. Si chega a xogar o man a man sin virarse de cara que fora Kalinowski, lástima. Pois probablemente ao mellor é certo que xeraría menos espazo tamén. Por eso a tripla era tan aberta, tan limpa. Bueno, pois non valeu a tripla por esa falta persoal de Mahalbasi. Agora o que xoga é o Juventud, ven a defensa do Brogan sobre Brocianski, Tyler Kalinowski que ten o balón, deixa para que o balón chega a Mahalbasi, e Tribal Haynes, de novo Mahalbasi dentro da zona para Iván Cruz que intenta xogar aí un contra un con Brocianski, lanza Iván, lástima porque non entra ese lanzamento de Iván Cruz, xogando Guillén Vives, 3 faltas persoais para o base verde e negro da Peña. Diante de Tribal Haynes, continúa Guillén Vives quere xogar con quen? Con Brandon Paul, lanza Brandon Paul, non vai a anotar o rebote para Iván Cruz, e Tribal que lle pide o balón máis ben Sergi Quintela, e o que sube balón quen é? Mahalbasi, defendido por Virgander. Aí temos a Mahalbasi dirixindo, continúa Mahalbasi, o balón para Sergi Quintela, mete a man por detrás Paul, perde o lucense, canasta de Brandon Paul, lástima destes erros. Sí, unha situación que finta con primeiro man a man coa salida de Kalinowski para xogar a situación con Sergi Quintela, pero estivo hábil metendo a man por detrás Brandon Paul, e agora piques tamén de roubar Guillén Vives o pase que buscaba Bel Haynes. Cuarta, non? Non, creo que P. A ver. Creo que non foi falta. Imos ver o que... Creo, Sí, é P, claro.
non vira esa situación, seguirá xogando. O que pasa é que tiña o troco preparado Carles Durán. Que vai xogar sen base puro, semella, porque... tamén está Andrés Félix. Tamén está Andrés. Bueno, balón para Mahalbasi, para Kalinowski que non veo claro, sacou para Belhens que está forzando moitísimo, pero anota Belhens, canastón para o base do Brogan, 8 puntos para él, 61-62, manda o Río Brogan no pabellón do Juventud de Badalona. Aí xogando de novo Juventud, o balón que chega a Brocianski quere gañar posición, xoga no centro da zona para Brandon Paul, non anota, pero outra vez Virgander no rebote ofensivo. Ainda que Sergio Quintela chegou a poñerse por riba cando Mahalbasic salta a axuda, a diferenza de tamaño e tal, que non lle molestou para atacar ese rebote ofensivo. E o que se atreve de tres e Mahalbasi non anota o rebote ofensivo para atrás Belhens, falta clara de Brocianski. Falta de Brocianski no rebote ofensivo para o máis pequeno de todos. Creo que Carles Durán non pode estar nada contento con esa situación en lado feble, onde ata dous pequenos estaban bastante liberados aí dentro para poder ter opción de rebote, e vemos a Kalinowski tamén pisando pintura, todos apretados e xuntiños, e o canastrón aí caéndose hacia atrás de Belhens. Que claro, cando está en pista ao final, pois non deixa de ser un base con puntos, dalle pois unha opción máis a Río Brogan, que incluso sen Sanan Musa, pois bueno, segue aguantando agora mesmo esta diferencia no marcador de -1/-1. De momento por diante o Breogán 63-64, dos tiros libres de Bell. Meteu o pé Mahalbasic, sí, porque o pase entraba a continuación de Virgander. 6-3-6-4, 7-24 para chegar ao remate do partido. Segue xogando Juventud, e o Brogan que gaña por un punto de diferencia. O balón é para Virgander, con Andrés Félix, Brandon Paul, que agora se atreve con todo, non me extraña porque anota é de 3 puntos, a canasta, 14 para Brandon Paul. 6-6-6-4, e Sergi Quintela xogando con Kalinowski. O bloqueo de Iván Cruz, de novo Sergi para Iván Cruz, boa posición para o xogador madrileño, que sin embargo non anota, o rebote para Mahalbasi, a falta persoal de Andrés Félix. Estuvo a lectura moi ben de bloqueo directo de Belhens, porque axudan dende o lado contrario con Brocianski tremendamente afundido, queda a esquina totalmente libre para Iván Cruz, ve eso e manda o balón a esa ventaxe Belhens, pero un amago co madrileño pois errar ese tiro. 6-6-6-4 que deshace o xogador do Brogan Kalinowski cunha canasta de 2, empata 66, queda 6-49 para chegar ao remate do partido. O balón é para o Juventud, o que xoga Willis, de novo o balón para Andrés Félix con 4 faltas que siguen en pista. Brandon Paul, lanza Brandon Paul, é o seu momento, pero agora erra. O rebote para Mahalbasi subindo o balón sin moitos problemas, pasa a línea divisoria, continúa Mahalbasi, bueno, pues prácticamente hasta o aro contrario, agora falta personal de Brandon Paul, a segunda. Terceira do Juventud, no que vai de cuarto, 6-20, partido empatado. E o que dicía, aguantando ben este tramo de encontro Río Brogan, sin Musa en cancha, que xa está preparado para salir. Bueno, está unha situación, sí. Interesante. Sí, interesante polo momento. Bueno, pois vai a sacar trae Belhens, vai no facer para Mahalbasi de novo, co base. Aí temos o canadiense intentando romper a defensa do Juventud, deixa para Mahalbasi que non lanza de 3, Mahalbasi no centro da zona, lanza, non entra, e o rebote que o palmea Belhens, pero sin acerto, é Willis o que corre agora o falta campo Iván Cruz, do creo que está ben feita además. Está ben Inteligente. feita para parar a transición, estaba o balance moi desordenado, ainda que tampouco estaba correndo moi limpo o Juventud, pero sí levaba superioridade numérica, e Mahalbasi renuncia a tripla, ainda que está aberto, porque erra anterior, non é a súa especialidade, ainda que algunha frontal vai metendo, e despois, claro, o pase de volta de Musa xa con Virgander tan preto, pois dificulta moitísimo a finalización, e agora sí que entrou un magnífico pase de Paul Rivas a Virgander, 6-8-6-6. 6-8-6-6, a diferencia do conxunto local. O balón para Mahalbasi,
O que vai a recoller o Kalinowski, pero continúa baja al base e vai a xogar dende o poste baixo. Aí intenta Boa axuda de Vives. O balón para Belgeis, lanza Belgeis porque apreta a posesión. Boa defensa do Juventud, o rebote para Virgander e é Pau Rivas o que sube agora o balón para os verdinegros, para a Peña. Señala a xogada o veterano xogador do equipo catalán defendido por Kalinowski. 5-13 para chegar ao remate do partido. 6-8, 6-6 para o Juventud. O balón no centro da zona de novo para Virgander. Lanza Virgander, anota. Outra vez, Paco, Virgander sendo ese factor xe do partido para o Juventud, dando unha rotación excelente, incluso sendo capaz de anotar agora posteando, máis aló desas continuacións que o que mellor fai ou despois de rebote ofensivo, máis 4 para o partido Mersic. Efectivamente, 7-1 para Juventud, 6-6 para Río Brogan, tempo morto de Belko Mersic. Ya puedes seguirnos en Instagram, @Radio Lugoser, y entérate de cómo se hace la radio de tu ciudad. Neurona llama a Neurona. A vivir que son 2 días. Con Javier del Pino. Cadena SER. Ofertadas máis de 4.000 prazas de emprego público en Galicia. En Nos Oposicións preparámoste para conseguilo. Ofrecémosche unha preparación adaptada ás túas necesidades con clases presenciais e virtuais. Dispoñemos dun campus virtual e dunha app que che permitirán unha interacción constante a través de calquer dispositivo móvil. Aproveita a oportunidade. Infórmate sen compromiso no 982 815 466 ou no noso centro de Lugo na Rúa Monforte 9, Baixo. Nos Oposicións, experiencia e innovación na formación de opositores. Bueno, pues agora sí entramos na parte definitiva do partido. Brogan 4 puntos abaixo. Isto vai a implicar que hai que apretar nesas cousas donde o Brogan errou nestes últimos minutos. Sí, sobre todo reaccionar tras o tempo morto de maneira positiva para bueno, evitar que Juventud pues agora poda ter un par de posesións máis de diferenza. Están xogando un pouco máis longo nesta posesión tras o tempo morto de Mirsis, buscando as saídas de Kalinowski, pero cambian nos bloqueos. Claro, sí. Cambian nos bloqueos. Pode ser o momento de Kalinowski, pode ser o momento de de Musa, pero que non é o momento de Saco, que perde ese balón que lle pode dar oxíxeno o equipo local. Quedan 4 minutos e medio para chegar ao remate do partido. O balón é para o Juventud, que gaña por 4 puntos, 70-66. Hai que defender esta para que non se compliquen as cousas. Aí está no poste baixo Zanan Musa defendendo o balón que chega no centro da zona. Agora que o barre perfectamente Jordan Saco, fai botar o balón contra o corpo de Virgander. Non hai que ter moita puntería para isto, porque é moi grande, sí. Seguirá xogando hoy, voltará a xogar o Brogan. A lectura outra vez con esa situación zoneada co balón en poste baixo de Parra é boa de Juventud, ocupar o poste alto, porque Saco está moi afundido precisamente para protexer aro, pero nin Tomic no inicio de segunda metade, nin agora Virgander, pois estiveron atinados nesas finalizacións. Pois ahora Kalinowski que lanza non entra, se ve efectivamente o rebote para Derek Willis, o xogador do Juventud. O marcador mantense no 70-56, Willy de 3, canasta tripla, falta de 3-57-3-6-6. Eu creo que Lukovic estaba un pouco menos tenso nesa defensa, porque era unha situación casi sen rebote, chegando, sin o sistema comezado. Willis tivo personalidade para gastar ese tiro, e anotou nun momento importante. Agora boa falta de Guillem Vives, sí, a cuarta, porque esa penetración era canastra sinxela. O brazo ou non o agarra? Non agarra. Decide sacrificar a súa cuarta para evitar unha penetración con ventaxa de Lukovic, a que non está en bonus o Breogán. Bueno, a rotación de Saco mínima para que colleran os fólogos Mahal Basic, pero ademais, despois da perda, eu creo que anticipou incluso a reentrada do austriaco Belko Mirsic. Balón para Kalinowski, intenta de novo estadounidense, non é o seu día. Hoxe non hai romería na casa dos Kalinowski. O balón para Trai Belgeis, juega Guillem Vives. Belgeis e Guillem Vives, non pita nada os colexiados, a pesar que ambos xogadores chocan, literalmente. Joel Parra
No poste baixo para Virgander, outro que hoxe voltou a facer moito dano. O Río Brogan, o lanzamento de Guillén Vives, que non entra, o rebote para Zana Musa. Ainda hai tempo, ainda hai opcións. O balón para Musa de campo a campo. Canastón de Musa necesitaba o Río Brogan anotar 20 puntos xa, por certo, para Zana Musa. É Guillén Vives o que está ao lado de balón nesa situación e decide non gastar a falta, porque ademais xa estaría en bonus na seguinte Río Brogan e sería a súa quinta, eso dalle máis marxe a Musa para seguir atacando, e ollo outra tripla que agora erran. El rebote para Majalbasi, 2 minutos e medio, Brogan ten que aproveitar esta oportunidade para chegarse máis no marcador, perde por 5 o equipo lucense, 7-3-6-8, o balón para Majalbasi, de espaldas o aro, reviravolta de Majalbasi, fai voar a todos, pero finalmente chega o máis pequeno. Que mágoa, quedoulle abaixo o balón a Lukovic. Eu creo que non E esperaba. agora Willis, que se equivoca claramente. Outra vez, hoxe está como moi acelerado, canasta, que é importante, de Kalinowski. Sí, está acelerado porque ademais, con 2 minutos por xogar, posesión, máis 5, non ten necesidade de sacar ele unha transición como manexador. Agarras o balón, paras. Sí, moi acelerado hoxe Derek Willis, o xogador do Juventud. Balón para Guillén Vives, 1:40 para chegar ao remate. Outra vez que pase. O balón para Virgander, que non entra. Sí, estivo mellor Kalinowski na rotación para controlar a caída ao aro despois de bloquear de Virgander, porque lle permite, polo menos, chegar a contactar e a dificultar a situación, e agora Vives sí que comenta a quinta. Unha técnica, bueno, que decíamos antes, si a protesta ao mellor non é Guillén Vives, sí, a falta clara. A falta é que, pero creo que a falta a primeira ao mellor é de Parra, que tamén ten 4. Pero bueno, o que se vai é Guillén Vives con 5 faltas. E a oportunidade, tempo morto de Carles Durán. A oportunidade para Tribal Haynes de situar, pues prácticamente aí no partido o conxunto lucense. O devolver o marcador a falta de 1:40 para chegar ao remate do partido. Juventud 73, Río Brogan 70. Na súa mesa que non falte a carne de Carnicerías Montes. En Carnicerías Montes esforzámonos en buscar os mellores exemplares mercando a pequenos gandeiros reses coidadas de xeito natural. Temos o mellor cordeiro, cabrito, capón, carne de potro e, por suposto, tenreira. Se lle apetece un cocido, tamén temos a mellor carne de porco, cachuchas, lacón, morros, soa e moito máis e de excelente calidade. Prove a nosa especialidade de elaboración propia de forma artesanal sin conservantes nin colorantes. Cabeza de porco prensada, lacón prensado e orella. Achéguese ás nosas tendas, temos servicio a domicilio. Carnicerías Montes en Lugo e Taboada, ou faga as súas reservas no 606-233-950, 606-233-950, e síganos nas nosas redes sociais Facebook e Instagram, ou en carniceríasmontes.com. Bueno, pois aí está, a hora da verdade, definición do partido. De momento va a haber 2 tiros libres que van a ser, eu creo que... E agora na repetición, a transición de Musa non era Vives, pero era unha situación semellante a que comentábamos. Era Parra o que estaba preto del con 4 faltas e non quiso gastar a quinta en media pista. Bueno, pois hai que ir rematándose ao tempo morto. Carles Gato quere ir a ver Luar, que non sei a que hora empeza, pero debe estar a piques de facelo. Tamén Sara, tamén eres de... Vale, no, millor non. Lanzamento para Tribal Haynes, anota o primeiro... Va a haber unha novela. Dos lanzamentos, Pasión de Gavilanes, é o que vai a ver Sara. 7-3-7-1. Segundo lanzamento para Tribal Haynes, tamén anota. Moi importantes, como dicías, estes tiros libres, esta quenda, porque mete presión a Juventud, porque ademais tiña unha diferenza importante, e ollo, despois de tempo morto, outra vez, a zona 2-3, no Río Brogan, veremos como 80 segundos ataca. Para chegar ao remate. Tomis, defendido por Falta Majalbasi. Falta de Majalbasi. Non está en bonus Juventud, é a terceira de equipo de Río Brogan. Pode gastar unha máis aínda o equipo de Mersic. Veremos se insiste ca defensa zonal par con esa 2-3. No, semella que só era xusto tras o tempo morto e volta a defensa individual. 7-3-7-2, 1-15 para chegar ao remate. O balón para Rivas. Deixa para que xogue Joel Parra. Con el Musa, ven axuda de Majalbasi. Tomis deixa para Brocianski. Ollo, que casi tapona, molestou Majalbasi o suficiente. Balón para Musa.
Sí. Último minuto de partido. Musa xogando para Mahalbasi. Mahalbasi faise sitio, canasta de Mahalbasi. 49 segundos e o Brogan por diante. Estivo moi listo Musa. 7-3, 7-4. Leu perfectamente a decisión defensiva. Balón interior con Mahalbasic defendido por Willis e agora que pase de Tomic para encontrar a liña de fondo o propio Willis. 7-5, 7-4 máis un Juventud para o partido outra vez Belcomersic. A canasta de Willis que volve a poñer por diante o Juventud. 7-5 para Juventud, 7-4 para Río Brogan. Estáse a xogar o partido. Sara, que ainda non empezou Pasión de Gavilanes. 7-5, 7-4. Nutrición deportiva en Lugo para cualquier deporte y edad. Cambio de hábitos y educación nutricional para un cambio duradero. Sonia Boado y Ricardo Estevez, dietistas, nutricionistas especializados. Baloncesto, fútbol, halterofilia, crossfit, piragüismo, vóley. También deportistas vegetarianos o veganos. Mejora tu rendimiento, composición corporal o bienestar. Te esperamos en Calle de la Reina, Portal 79, tercero E. 36 segundos para chegar ao remate do partido. 75-74. A diferencia de tan só un punto. Paco, para... Perdón. Dime. Iba a decir, porque repasando as estatísticas, o Brogan ten opción de gañar un partido cun 5 de 24 en tiros de 3, 20%, e 18 perdas cometidas. Pues que a quen se non lle queríamos conte que houbera 13 que a quen e se lle conte o mellor sin ver o partido, pero claro, é que leva 42 puntos dos 74 anotados en pintura, a base de penetracións, de balón de portas atrás, balón en poste baixo. Eso implica tamén moito traballo, eso implica que cando non estás atinado, pois podes ter outros recursos. E os puntos de banquiño, tamén é curioso, 43 da Peña, con Virgander, con Andrés Feliz, sí. con Pau Rivas, que creo que non estaba no quinteto. Non estaba. Por 7 só do Río Brogan. Bueno, eso xa é máis normal. Bueno, 36 segundos para chegar ao remate porque o partido xa está en xogo. Está ben o que xoga para o conxunto lucense. 7-5, 7-4. O Brogan que ten que anotar o balón aí para Mahalbasi, xogando con Tomis. Mahalbasi deixa para Traibel, xa xoga de 3, non vai a anotar. O rebote para quen? Para o Juventud. Eu creo que son dúas cousas. Eu creo que ou falta a Pau Rivas ou o balón é para o Río Brogan. Imos ver, porque creo que piden revisión. Sí, porque os colexiados dan o balón a Juventud. Sí. Pero aí van a revisar, é que eu só encontro dúas opcións. O contacto, que sexa falta, que pode ser. Para min o balón dá a sensación de que o último que toca... A ver... Non sei, en unha das imaxes... Pau Rivas, sí, moi claro. Para min é falta. Para min é falta, pero se non pita falta... Porque ese contacto, para mí me falta clara. De Lukovic, sí. Si non pita falta, o balón ten que ser para o Río Brogan. Pois imos ver, falta non a poden señalar. No, porque non está pitada. Porque non está pitada, é dicir, só pode pitar as foras e en este caso... Ou deixalo como está sin facer caso deste replay. Para compensar a falta que non pitas. Pero eso sería un pouco escandaloso. Claro, eso non sería, é dicir, se se está revisando as foras, o balón, a posesión ten que ser para o Brogan. E efectivamente, aí está. Posesión para o Brogan, unha nova oportunidade para o equipo lucense. Aí está as queixas. Mira como se alegra Sara, sí, pero como hace a prórroga, non ves a telenovela. Non pasa nada. Bueno, aí están as queixas de Pau Rivas, porque para min ten razón, ademais. Eu creo que falta... A falta tamén parece ben clara. Sí. Pero non se revisa a falta. No, revisan a sinalización. Claro. Eso era as foras. De feito, vaise sangando despois do golpe. Bueno, pois aí se vai Pau Rivas, o Brogan que ten unha nova oportunidade para poñerse por diante, para gañar o partido. Que importante sería poñerse con 11 victorias. Se empataría con Juventud, se empataría con Tenerife, que é o quinto clasificado. Sería a salvación matemática, o 99%. Matemática, pero virtual, evidentemente. Bueno, pois Traibel Haynes, hai que sacar xa o fixo o balón para Brogan en las mans de Musa. Lukovic de 3. Lukovic non entra. O rebote para Kalinowski. Quedan 6 segundos. Kalinowski, hai falta. Falta moi clara de Brandon Paul. Tiros libres para Kalinowski. Atención. 5 segundos para o remate do partido. 4 décimas.
O Breogán perde por un punto 7-5, 7-4, pero Kalinowski terá 2 tiros libres. Sí, esta para min é falta clara, mal control de rebote defensivo nun momento chave do partido a prol do Juventud, dando esa segunda opción, e bueno, dos mellores tiradores da competición dende o 460, Tyler Kalinowski, que, bueno, se anota os dous, creo que ao Juventud lle queda un tempo morto a Carles Durán. Veremos como xestiona esta situación. De momento, o primeiro vai dentro. De momento, aproveita o primeiro lanzamento. 5 segundos para o remate. Empate a 75. E Kalinowski ten todavía un lanzamento máis. Podería poñer o Breogán por diante no marcador. E vai o lanzamento, lo anota. 7-5, 7-6. Hai tempo morto que pide Carles Durán. O Breogán por diante a falta de 5 segundos, 4 décimas. Evidentemente, o Juventud vai a sacar en campo de ataque. Campo ofensivo. E o que se trata é, claro, con 5 segundos hai que defender, non hai outra. Sí, lóxicamente, porque a máis a diferencia dun punto, non hai tempo suficiente para querer incluso a última posesión, que podría ser unha das situacións. E, bueno, o partido xa viñamos falando que está igualado dende o comezo, con Breogán salvando un par de situacións críticas no mesmo, cun Juventud irregular. É certo que, ás veces, o que falamos sempre, os colexiados non son perfectos. Creo que se vai a falar desta situación de falta e revisión no instant replay, pero é verdade que a maiores... O que se revisa no instant replay é moi claro. Sí, no, pero eso vou, a sinalización de non pitar a falta e pitar as... Eso é outra cousa, estamos de acordo. Eso probablemente se fale, porque é unha acción chave no partido, pero tamén é chave o rebote ofensivo que perde despois o Juventud. A mí me dá máis que Carles Durán vai a falar moitísimo máis daquela situación con 5 puntos arriba con e Willis, do balón de Willis. Estou convencido de que Willis vai a ver esa xogada. Sí, falámoslo a mico pechado, porque é que decíamos que si este partido o Juventud non o saca adiante, esa perda, unha lentiña debe ser. Unha lentilla sinedura sería de Pedro Picapiedra, porque hoxe non... Será parte da publicidade que se soltaría ou algo así. Ou un dente. A mí parece non sei. Bueno, 5 segundos, vai a poñer o balón en movimento Juventud. O balón aí que vai a recuperar Belgeis. Hai falta. É o que che estou contando, Paco. Pois eu non sei. No, é que ten unha por gastar Breogán ainda. Ainda ten unha por gastar, vale. Porque a falta foi claramente a facela. Sí. Eso está falado, que tiña unha por gastar. O que ocorre que agora hai que defender, que é o que íamos a contar, porque non hai tempo para querer ter a última. É de que falan os colexiados. Si está en bonus ou non. Pero vamos, hombre, que non... bonus, eso non se fala, eso se mira para a mesa. Sí, bueno, pero aí está. Hai banderita. Aí están falando. Se está. Non hai banderita, non se está. Bueno, pois que quere revisar? Pide revisión Carles Durán, eu creo que está pedindo antideportiva. Imos ver? Non o sei, antideportiva non é? Non pode serlo. Bueno, pois de momento... bueno, unha cousa, Paco. Pode ser antideportiva... Porque o balón non está en porque non está en xogo. Bueno, imos ver... A nova norma. É o único que se me ocurre. A falta, o balón está en xogo. É o único que... Sí, pero me refírome que o que pode reclamar o Juventud nesta situación é que a falta este feita sin que o balón este en xogo, pero xa, bueno, está claro rápido os colexiados. O balón está en xogo porque só ten nas mans o xogador. Sí, pero é o único que se me pode ocurrir que pudieran revisar aí. Carles Durán era a ver si colaba. 5 segundos 3 décimas. Bueno, gañou un tempo morto co Instant Replay. Ollo que o de Willis, pois vamos a corregir o de Willis, Paco. Vaya tripla de Willis que se vai ahorrar unhas par de sesiones de vídeo. E tempo morto, ollo, que Breogán ainda ten a opción, 3 segundos, tempo morto Mersic, sacarán campo ofensivo seguro, e veremos que sucede, 7-8, 7-6. Pero que triplazo de Willis, cando semellaba que podía ser o damnificado polo erro nesa perda en media pista, agora mesmo, pois a ser o héroe do partido a falta de 3 segundos, cunha canastra que neste intre gañadora. Vemos aí a deportividade de un dos aficionados. De un par deles, que lamentablemente en todos os campos ten que haber este tipo de xiareiros que non merece ningún conxunto, nin da Liga CB, nin ningún outra competición. Está ben que os enfoquen, porque creo que algún terá algo de vergoña, ¿no? Pode ser.
pois sabe que desgraciadamente o tripla este é tremendo. Sí, porque sale bastante liberada ademais. A pizarra funcionou realmente ben de Carles Durán, que era o que falábamos. O Insta Replay tamén lle serviu para repasar o concepto que quería xogar nese momento. Bueno, pues 7-8, 7-6, 3 segundos para o remate. O Brogan que sacará en campo de ataque do Juventud. Terá a posibilidade de facer un lanzamento. Imos ver como defende o Juventud esta situación. Eu penso que, bueno, pues evidentemente estaban moi atentos a que non reciban xogadores como Musa ou Kalinowski, que en teoría sería o que buscaría o conxunto lucense. Belko Virsi falando cun dos colexiados, o balón que se vai a poñer en xogo. Aí temos a Musa e Mahalbasi falando, 7-8, 7-6, 3 segundos, unha décima, vai a poñer o balón en movimento. Tribal Haynes, aí temos a Tribal Haynes, ainda non ten o balón, dallo ahora o colexiado, o balón para Mahalbasi, 3 segundos, ten que lanzar Mahalbasi. A prórroga, Paco. A penetración, vale a canasta, vale a canasta de Mahalbasi. O Brogan que chega co empate no marcador, despois deste canastón de Mahalbasi, empate a 78, por lo tanto nos vamos a 5 minutos de tempo complementario. 7-8 Juventud, 7-8 Río Brogan. La ventana siempre está abierta en nuestras redes sociales. Síguenos en Twitter, Instagram y Facebook. Marzo Saúde Fisioterapia, la clínica de los deportistas de élite lucense. Si ellos confían en nosotros, ¿por qué no lo vas a hacer tú? Ven a conocer todos nuestros servicios. Fisioterapia, podología, enfermería, sala de valoración y de tratamiento, estética, gimnasio y hasta spa. Además, cada vez que nos visites estarás ayudando a quien más lo necesita. Parte de nuestros beneficios se destinan a un fin social. Te esperamos en Castroverde, Lugo, en la calle Rosalía de Castro, número 49. Bueno, pues estamos hoxe en día de pedir disculpas. Tío, ao principio do partido, polo tema do novo xogador do Brogan, de Agustín Uballo, teño que dicir ahora que tamén me confundín, é que Sara non é para ver Pasión de Gavilani, sino é para ver a reina del Flo. Aí anda, eso é. Mira, que letras te ponemos, Paco, que letras. Iba a decir algo que mellor non. Bueno, pues 5 minutos de prórroga para decidir o gañador do partido. Empate a 78 en 5 segundos a cantidad de cousas que pasaron. Unha canasta tripla de Derek Willis. Quedan 3 segundos, hai tempo morto e en esos 3 segundos Mahalbasi fabrica unha canasta que leva o partido a prórroga. Sí, unha penetración, hoxe especialmente incisivo nesas situacións. Mahalbasi, aí vemos a mala defensa de Río Brogan a tripla de Willis, que se queda enganchado Lukovic e Kalinowski non chega a tempo para facer esa rotación porque o seu compañeiro non estaba ben na saída de indirectos. E, bueno, despois a defensa da Peña tampouco que fora moito mellor. Sabes o que pasa? Me dá a sensación de que cando vai Mahalbasi a centro, o que hai un medo terrible a facer falta. Pode ser, ademais, hai un momento que se emparella con Ventura, e é certo que xa chegando ao aro, o seu tamaño, o seu peso, vai permitir xerar espazo para finalizar. Amaga, claro. Logo vai co bote hacia dentro. Eu creo que o que hai é un terror tremendo a facer unha falta que fora 2 máis 1. Pode ser. De feito, Mahalbasi ainda decía que reclamaba falta. Sí, bueno, como antes Carles Durán. Sí. Cuela. Empeza no banco Mahalbasi, por certo. Eu creo que lle vai dar un minuto e medio. E aí temos a Pau Rivas con un apósito... Sí, polo golpe de Lukovic, que falábamos. Exactamente. Bueno, pois balón e xogo. Pau Rivas, estamos na prórroga. Ollo liberado. Lanzamento Que completamente erro. Creo que, non sei, dame a sensación de que non tiñan claro algúns xogadores si defendían en zona ou non. Porque está totalmente liberado na esquina Joel Parra, que levaba moito tempo sin aparecer. E que triple de Ollo Kalinowski, resposta, vai dentro. Canasta tripla, canasta de Marzo Saúde. Dalle de 2, creo. No, 3, sí. Kalinowski de 3, non me metas estos sustos a estas horas da noite. Parecía que o colexiado facía un xesto, duvidaba si pisara. Resposta inmediata do erro anterior que permitiu, e que pase outra vez. Outra vez Kalinowski na xuda sobre unha situación favorable para Willis,
Perfecto, aí temos a repetición con limpieza no balón, seguirá xogando o Juventud con 8 segundos de posesión, e Lucas que se vai ao banco. Iván Cruz entra, o tripla de Paul, vai dentro. Guau. Sí, víase na saída da man dese balón, como están agora os tiradores da Peña, e Kalinowski sacando, bueno, o repertorio que durante o partido tiña un pouco agochado, porque non estaba moi atinado, lembremos 2 tiros libres para poñer por diante o equipo, esta tripla fundamental para respostar, unha boa defensa, e veremos este ataque. Aí temos a Iván Cruz anotando 84-83, xogando de novo Pau Rivas, vibrante de momento estos compases iniciais. O mellor tramo de partido de ollo, era o que che iba a comentar, Paco, están cos 2 catros, o equipo do Juventud, estas situacións de pick and pop co 5, sendo Brocianski quen xoga en ataque esa posición defendido por Sacco, poden ser moi perigosos porque Sacco vai ter dificultades para defendelos. Menos mal que estragou este totalmente liberado e Iván Cruz aí agarrando a Derek Willis no rebote, mantén a posesión a Peña. O sea, que desde que empezou a prórroga hubo un triple de Parra, un triple de Kalinowski, outro triple de Paul e unha canasta de Iván Cruz. E agora estos tiros libres de Willis, que anota o primeiro, que pasou de villano aéreo aí nun momento, e agora pois outra vez facendo vos minutos, atacando ese rebote, conseguindo a falta e metendo os dous tiros libres. 4 máis 3. 7 puntos para Willis, porque non tiña apuntada a canasta anterior, 86-83. Despois dos 2 tiros libres de Willy, xogando Musa, o malo pase de Musa, menos mal que Sacco corrixe a situación Tribal Haynes, quedan 8 segundos 7, a penetración de Haynes, canasta de Tribal Haynes. Sí, superando a Paul Rivas, que está xogando de neste intre, non quere meter a Andrés Feliz para o tramo de vital de partido, tira de experiencia Carles Durán. Brandon Paul, vai intentar o lanzamento de 3, non entra. Pero o rebote quedaba desprotegido. Rebote para Brocianski, outra vez Paul de 3, agora sí, a segunda nota. E que aí o Breogán tivo 2 erros. O primeiro de Bel Haynes defensivamente, que se dá a opción do primeiro triple, e o segundo rebote. Son 2 rebotes ofensivos, Paco, tiros libres de Willis, e esta tripla de Paul, 5 puntos na prórroga, e outra porta atrás que lle entra a Breogán, cantas van hoxe, 2 máis para Kalinowski. 8-9-8-7. 16 xa para o norteamericano. O Juventud, lembren, é o terceiro equipo que menos triples anota da competición, o se leva unha xeira deles. O balón para Brocianski. Están repetindo esta situación moitísimo. Xogan a continuación curta, obrigan a primeira axuda e Willis movéndose por liña de fondo, balón dobrado, 2 máis para él, sacando moito proveito do bloqueo directo central agora porque queren facer dubidar a defensa de Breogán con Brocianski si continúa profundo ou curto como nesta ocasión ou se abre. Balón para Sacco, Musa, o balón chega a Tribal Haynes, o lanzamento de Tribal Haynes, moi mal tiro, e isto pode mira como agarrar o balón. Un 50 e Willis, que tuvo aprendeu Willis, sí. Agora non correu, parou o balón de Solla a Pau Rivas. E insisten, chegando a partir dese bloqueo directo, cambio defensivo, veremos como xestiona. O balón de Brocianski pois que o mismatch claro, xogalo interior. Canasta. Sí, eteno complicado agora Río Breogán, 9-3-8-7 para o partido Mersic. A Peña encontrou a maior continuidade ofensiva, Paco, no partido, probablemente, nestes minutos de prórroga, xogando con Pau Rivas o 1 e os 2 catros, e movéndose sempre a partir dese bloqueo directo central Brocianski-Rivas. Bueno, pois que o Breogán perde por 4 puntos, 9-3-8-7. Queda pouco máis de minuto e medio para chegar ao remate do partido. A posesión será para o conxunto lucense. Agora sí, Edgar, o Breogán vai a ter que anotar. Necesita anotar sí ou sí. Estaba mirando os puntos que anotou a Peña na prórroga. Pois mira... porque creo que son 7 en 3 minutos e medio. Tiña 79 e ten agora 93. No, 14. Claro, 14 puntos. É o que che decía, o maior momento de productividade, de xeito continuado, de xogar fluido. Cantas triples leva o Juventud? O Juventud no partido? Claro. Digo cho ahora mismo. Porque na prórroga leva a de Parra. Está en 15 de 33, 45%. 15 de 33, un 45%. Nos últimos partidos estuvo no 12 frente 4 de 22 en un dos partidos de Tenerife,
3 de 21 no outro partido con Tenerife. Si lle costou chegar a 60 puntos pola baixada de porcentaxes. Claro, e a hoxe, bueno, pues fai 15 triplas, súa media por partido é de 8. Sí, pouco máis de 8. O que me refiro é que anoten 14 puntos en 2 minutos e medio da prórroga. Claro, o sea, 3 triplas nada máis empezar a E prórroga. sobre todo, o rebote ofensivo, 2 deles, o bloqueo directo con Brociansky, que pero bueno, me refiro que empezas a prórroga con 3 triples, abres a defensa, porque non pode ser aí onde se facilita o tema. Bueno, aí Mahalbasi, o balón para o lanzamento triple que non entra. Isto vai collendo color verde e negro. Balón para Pau Rivas. Non sei se tamén o cansanzo Paco pode influir, porque agora mesmo incluso Mahalbasi tivo que estar os 2 primeiros minutos de prórroga no banquiño. Mira, rotacións moi tarde e castigando 17 puntos na prórroga. O Juventud, creo que esta tripla definitiva de Pau Rivas, salvo milagre. Xa se acabou realmente o partido, ahora se trataría de manter, bueno, pues un resultado que non... E ollo unha situación, controlando tamén atrás a Sanan Musa no tramo final de partido. Pero sí, está roto. O que pasa que agora ollo el Parra, pois me dio un mal o salto, pero está, non sei, creo que tamén o cansanzo neste tramo final pudo afectar, porque a rotacións é certo que apareceron do minuto 35 en adiante, quitando ese flash de Jordan Sacco, desapareceu, bueno, Iván Cruz, non tivo ninguén máis en pista Belcomersic. Bueno, pois isto que vai a rematar ca vitoria do Juventud, Pau Rivas, o lanzamento de Parra non vai a entrar, o rebote para Joel Parra, quedan 14 segundos para o remate, creo que xa non se vai a xogar, Pau Rivas. Sí, eu creo que non, porque ademais, como teñen gañado o partido de Lugo, a verás non... Pero bueno, van a xogar esa última situación. Pois mira, aí temos a Pau Rivas lanzando unha auténtica pedrada, o remate do partido chega nestes instantes, o Brogan que non pudo rematar na prórroga o que tiña feito nos primeiros 40 minutos. Lembren, o partido chegou ao final dos 40 minutos con empate a 78, pero no tempo suplementario na prórroga o conxunto de Carles Durán foi millor e terminaron impoñéndose por 96-87. Sabes o peor de todo isto? Que dentro de menos de 48 horas Andorra. O Brogan outro partido fronte a un Eurocup en Andorra, e este desgaste pode ser importante. Sí, son minutos extra, é certo que prácticamente non van ter viaxe, que poderán descansar no hotel esta noite e viaxar cómodamente a mañá seguinte con tempo suficiente para facer un par de sesións de adestramento. Comprar algo en Andorra. Sí, ia decir un radiocassette, pero eso xa está máis do teu tempo. A donde vas? A mágoa é que o partido estivo moi competido, pero é certo que esa tripla inicial de Joel Parra con mala concentración defensiva e a partir de aí Juventud gañando fluidez en ataque, que son 14 puntos en 2 minutos e medio, que prácticamente en calquera momento do partido é para rachar, se é unha prórroga, pois definitivo. Bueno, pois que a 12ª vitoria do Juventud, Brogan que se queda nas 10 que tiña, que o equipo lucense pois sigue costando moito gañar fora do Pazo dos Deportes, pero hai unha nova oportunidade e vai a ser neste mismo fin de semana, o domingo ás 5 da tarde o Río Brogan xoga no Poliesportiu de Andorra, e nos, evidentemente, desde as 16:45, desde as 5 menos cuarto da tarde, estaremos aquí todo o equipo do Obreo Naser, Sara Meijide, Alex Gato, Edgar Paz, quen lles fala, Paco Basalta. Moi boas noites e hasta o próximo domingo.